Bos días, dona Isabel Rodríguez, subdelegada do Goberno en Lugo, don Juan José Rodríguez Gude, director de Tesorería Xeral da Seguridade Social na provincia de Lugo, don José María Arias, deputado de Cooperación cos Concellos. Bos días a todos e a todas. Como saben, a Deputación de Lugo, eu me terán oído máis dunha vez, pretendemos ser, baixo o meu criterio, o Concello dos Concellos. É un Concello máis grande, pero é un Concello. E, por lo tanto, en este Pazo de San Marcos, onde nos atopamos hoxe, é a casa de todos os concellos da provincia. Así que, como presidente da institución, é un placer para min darlles a benvida hoxe aquí a todos ustedes, alcaldes, alcaldesas, concelleiros, concelleiras e traballadores funcionarios municipales en definitiva. Para unha xornada de formación sobre os requisitos e a tramitación do ingreso mínimo vital, que eu lle quero xa agradecer de antemán a Delegación do Goberno en Lugo e tamén, por suposto, o Instituto Nacional da Seguridade Social, na persoa do señor Gude, e a súa colaboración para organizar e desenvolver esta sesión informativa, porque ao final vai ser el, xunto con outros compañeiros, os que van a desenvolver esta xornada de formación. Sin duda, a formación é un dos eidos da nosa actividade, da acción da Deputación de Lugo, pero en varios campos, non só en este, senón en campos moi variados, e tamén colaboramos profundamente, creo eu, co campus universitario de Lugo, co campus Terra, fundamentalmente, tamén ca UNED, e logo apoiamos todas as actividades formativas vinculadas aos sectores productivos ou destinadas a fixar poboación no rural que a nosa provincia necesita sobremaneira, como é a través do programa Prende, que neste momento leva o compañeiro deputado da área de promoción económica, Pablo, que está aquí con nós, Pablo Rivera. Bueno, creemos na formación tamén como a mellor resposta frente ás crises, como na que estamos neste momento. E por iso temos en marcha un programa formativo de apoio ao comercio, de apoio á hostelería, ao turismo, na implantación de medidas higiénico-sanitarias que son necesarias, que son exixidas para a prevención do famoso coronavirus. Temos, eu creo, no conxunto do país, unha administración moderna e eficiente que, por o mero feito de selo, pois tamén reclama, e así debe ser, unha actualización permanente do coñecemento, porque as sociedades son cambiantes, cambian a miúdo, a normativa tamén, e, por lo tanto, é cuestión de estar formándose permanentemente. O análise dunha nova lei, como é o caso, a súa comprensión, a súa interpretación, porque generalmente os textos legais sempre hai moita maneira de interpretalos, é un estudo de esa normativa, o modo de estudalo, de interpretalo, de comprendela. Bueno, pois é no que queremos facernos chegar aos cidadáns a través dos concellos, a través dos funcionarios, dos alcaldes, dos concelleiros, pois facer chegar ese modo de interpretar unha norma que, ao final, o que se fai, o que pretende, é que beneficie os ciudadanos, que beneficie os veciños, neste caso, da provincia de Lugo. Bueno, as administracións locais, pola nosa proximidade, e digo pola nosa porque eu tamén son alcalde dun concello, por lo tanto, a nosa proximidade, somos o primeiro punto de contacto entre as persoas que viven no territorio e o seu ordenamento legal. A actuación dos concellos, sobre todo dos concellos máis pequenos que teñen menos medios, pois resulta fundamental para a realidade da rúa, para estar pegado ao terreo, para estar pegado á poboación e facerlles chegar esas normativas que se recollen no Boletín Oficial do Estado, que moitas veces nin se enteran de que se publican, no Diario Oficial de Galicia ou no propio Boletín Oficial da provincia de Lugo. Os legisladores
que redactan un texto, o Parlamento que o aproba, saben o que queren conseguir, non? Con unha nova medida. Pero que esta sexa efectiva de verdad, que esta chegue a ser útil ao conxunto da sociedade, e para que sea eses froitos, pois depende moitas veces dos concellos, que son os últimos en aplicala. Por qué? Porque son esa administración máis próxima ao ciudadano, que está máis pegada ao terreno, máis pegada aos seus problemas. E por iso decidimos organizar esta xornada formativa en colaboración co Instituto Nacional de Seguridade Social, pois esta xornada, co fin de ofrecer a todos os concellos da provincia información, formación e a posibilidade de facer consultas e de resolver dúbidas sobre o ingreso mínimo vital que se está poñendo en marcha e que algúns veciños da provincia de Lugo pois xa percibiron. Quero recordar que en torno a 5.000 aproximadamente, non sei se teño ben o dato, pero en torno a xa percibiron o mes pasado, un poquinho menos. 1.000 de momento. 1.000 de momento, moi ben. Estes 5.000 todos son, algo máis, sí. Ben, os responsables públicos, con independencia da nosa ideoloxía, os que elixiron os ciudadanos en cada momento, en cada concello, temos a obriga de loitar contra a pobreza extrema, contra esa desigualdade injusta. E temos a responsabilidade de traballar para garantir unha vida digna, sobre todo dos críos, que son os que máis o sufren, son os que máis o padecen. Que menos que podamos ter como objetivo que todos os ciudadanos, homes e mulleres, nenos e nenas maiores, teñan ou teñamos unha vida digna. E isto está recollido na Declaración Universal de Dereitos Humanos. Outra cousa é leválo á práctica, pero polo menos legalmente xa o temos recollido, así que iso debe ser o noso objetivo. A nosa propia Constitución, no seu artigo 35.1, liga o dereito ao traballo a unha remuneración suficiente para satisfacer as necesidades propias e tamén da familia de cada un. E ese é un dereito básico que moitos galegos, por desgracia, moitos lucenses, aínda non conseguen ver coberto. Este ingreso mínimo vital, que, por certo, en moitos países de Europa, do noso entorno, da Unión Europea, xa existe fai tempo, é bastante máis grande incluso que o noso, pois non debería ser ninguna novedade no noso país. Pero, como todo, cando empeza, pois resulta novedoso, non? Digo que o ingreso mínimo vital avanza nese obxectivo de loita contra esa pobreza extrema. E segundo os cálculos que decía antes do Instituto Nacional de Seguridade Social na provincia de Lugo, existen alrededor de 5.000 familias que ao final serán as que se vexen beneficiadas cando culmine todo isto que me quería referir eu antes, e que poderían, pois, en número de personas andar sobre unhas 13.000 aproximadamente que se poden beneficiar desta situación que teñen, lamentablemente, pois unha economía vulnerable por ser suaves. O certo é que para que esta ferramenta se converta de verdade nun elemento transformador da vida das persoas e que contribúa a unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, máis redistributiva, pois xornadas como esta eu creo que son importantes porque a acción e a implicación dos concellos resulta fundamental, moitas veces, pero nestes casos máis. Eu, pola miña banda, non quero alargarme máis e vou pasar a palabra á subdelegada do Goberno, doña María Isabel Rodríguez. Moitas gracias, presidente. Presidente, diputado, director do INS. Bos días a todos e a todas. Bueno, eu alegro-me moito de saludarvos hoxe e de ver a boa acollida que tuvo esta xornada de formación da Diputación, coa que tratamos de que todos os concellos da provincia teñades unha información necesaria sobre este ingreso mínimo vital que xa falou o presidente, non? E de como se tramita e de cales son os requisitos necesarios para poder acceder a él. Todos sabemos que os concellos son o primeiro sitio onde vai o cidadán para pedir respostas
Entón, pensamos que é moi necesario que teñades todos esta información clara e de primeira man, sobre todo deste novo recurso, non? E as persoas a que vai destinado, sobre todo para as persoas que están en situación de vulnerabilidade. Ninguén mellor que vos para orientalos, como xa estades facendo con outros tipos de recursos xa existentes, non? Como xa decía tamén o presidente, a loita contra a pobreza é unha obriga social de todos e que compartimos a todos. Tamén é moi importante a coordinación entre todas as institucións, cada unha desde as súas responsabilidades e desde o seu ámbito, pero entre todas facilitarlle aos cidadáns toda a información precisa, neste caso sobre este novo recurso ingreso mínimo vital, non? A todos os lucenses que o necesiten. Eu, antes de rematar, quero agradecerlles ao presidente da Diputación, José Tomé, e a todo o personal da Diputación a organización desta xornada. E tamén aproveito para facerlle un reconocemento ao director provincial do INS, Juan José Rodríguez Gude, e a todo o seu equipo, por o seu traballo que está realizando e a boa disposición que sempre demostra, non, para atender calquer tipo de consulta ou para facer cualquier tipo de xornada, para facer chegar toda esta información que é tan necesaria a todas as persoas e para que ninguén na provincia de Lugo que poda necesitalo se quede sin este recurso. Moitas gracias. Moitas gracias, subdelegada. Ben, pois xa deixámolos coas persoas que lle van a ofrecer a sesión de formación, que vai ser o director de Tesorería Xeral da Seguridade Social na provincia de Lugo, don Juan José Rodríguez Gude, que estará acompañado polo subdirector de Xestión de Incapacidade Temporal e Xestión Administrativa da Seguridade Social na provincia de Lugo, don Antonio Enríquez, que está por aquí, e polo director do Centro de Atención e Información da Seguridade Social tamén en Lugo, que coordina a xestión da prestación do ingreso mínimo vital na provincia, que é Xavier Caride, que tamén xa está aquí con nos. Así que a subdelegada, eu mesmo e o deputado nos retiramos. Envíolles pedir desculpas porque teño que seguir en outros actos, incluso algúns fora desta casa, fora no resto da provincia, pero quedan boas maus, así que bons días e hasta que nos vexamos outra vez. Saúde. Hola, moi bons días a todos, moitas gracias por asistir a este acto, que espero, sobre todo, que sexa da maior utilidade para vosotros. Quero comezar agradecendo a presenza tanto do presidente da Diputación como do deputado de Cooperación Local e máis da subdelegada do Goberno neste acto e as súas amables palabras. A idea de facer este acto xurdiu primeiro como unha idea de facer unha especie de turné, non? Que era a idea primitiva que tiñamos de facer unha turné pola provincia, polo menos polos concellos máis importantes, para falar con maior número de traballadores sociais municipais, non? Pero o tema do COVID, o peche tamén da comarca da Mariña, pois fixeron que fose recomendable, digamos, replantexar a estrategia que teníamos diseñada e a Deputación ofreceuse moi amablemente para ofrecernos este salón de actos e poder facer un acto amplo no que se podesen inscribir todos os traballadores sociais da provincia que o desexasen e aqueles outros que non se poidan desplazar ou non se queiran desplazar poidan seguir o acto a través de streaming. Quixera tamén comezar aclarando que a prestación do ingreso mínimo vital é unha prestación cuxa xestión, cuxo recoñecemento corresponde ao Instituto Nacional da Seguridade Social. É unha prestación de carácter estatal. Agora ben, o artigo 28 do Real Decreto Lei 20/2020, como veredes, establece a posibilidade de que se suscriban convenios entre o INS e as comunidades autónomas e as corporacións locais. Que obxectivo terían eses convenios? Pois que as corporacións locais se encargasen do que sería a tramitación da prestación hasta a resolución de recoñecemento que lle competería sempre ao Instituto Nacional de Seguridade Social e tamén que as corporacións locais e as comunidades autónomas teñan a posibilidade de participar no control futuro desta prestación.
O certo é que, de momento, non hai un modelo de convenio, digo por si algún dos alcaldes aquí presentes está interesado, ou se algún dos vosos alcaldes vos lo pregunta, non hai un modelo de convenio. Me consta que se está negociando coa Federación Española de Municipios e Provincias o texto dese futuro convenio, pero entendo, xa digo, que eses convenios irán un pouco pola vía de determinar a participación que ides a ter no que é a recollida de documentación e, sobre todo, determinar que participación van a ter as corporacións locais, os servizos sociais municipais, no futuro control da prestación. Tede en conta tamén unha cousa, e é que, se vedes a redacción do Real Decreto Lei, veredes que hai determinados aspectos que están pendentes todavía de desenvolvemento. É un Real Decreto Lei que incide especialmente na fase de recoñecemento da prestación. Pero a regulación que ten da fase de futuro control da prestación, de como van a ser o deseño dos itinerarios laborais das persoas que perciben o ingreso mínimo vital e que controles se van a facer, eso é algo que está, simplemente esbozado, digámoslo así, no Real Decreto Lei. Eso está pendente de un desenvolvemento regulamentario que se fará con posterioridade. E máis, incluso aspectos tan importantes e vitais como é determinar que compatibilidade vai haber entre a percepción do ingreso mínimo vital e os posibles traballos aos que accedan os beneficiarios, que é algo importante, porque, claro, haberá que determinar unha transición entre o ingreso mínimo vital e o traballo, diminuindo, supoño, que a idea é de ir diminuindo a percepción do ingreso mínimo vital ata que esa persoa se integre laboralmente. Eso que é un aspecto, na miña opinión, fundamental, solamente está esbozado no Real Decreto Lei. Está pendente de que se faga unha negociación coas organizacións empresariais, cos sindicatos, seguramente aí teredes tamén moito que opinar, na miña opinión, os asistentes sociais dos concellos, e que posteriormente se determinará, non sei se por vía regulamentaria ou facendo unha modificación do propio Real Decreto Lei. Pero é un aspecto, xa digo, na miña opinión, vital e que está pendente de desenvolvemento. E máis, se vedes, por exemplo, sabedes que a orixe do ingreso mínimo vital está nun estudio que fixo no ano 2018 a AIREF, a Autoridade Independente de Responsabilidade Fiscal, fixo un estudo no que recollía, entre outras cousas, unha enquisa que se fixera con traballadores sociais dos concellos. Nesa enquisa se facían varias afirmacións e os traballadores sociais dos concellos tiñan que mostrar o seu acordo ou desacordo con estas afirmacións. Pois sabedes cal foi a afirmación que obtivo o maior acordo entre os traballadores sociais, con un 58% de traballadores sociais que estaban de acordo coa mesma? Pois a afirmación de que a instauración dun ingreso mínimo vital podía ser un desincentivo para traballar. Por tanto, o ingreso mínimo vital, na miña opinión, é fundamental, ten que existir, obviamente, pero temos que diseñalo ben para que non se transforme nun desincentivo para traballar. E ese aspecto, xa digo, que é importante, está independente de desenvolvemento regulamentario. Non vos poñades nerviosos porque a idea eu creo que é, primeiro, xa digo, aprobar o Real Decreto Lei que implante o ingreso mínimo vital e despois, digamos, deseñar as medidas de control e de integración laboral destas persoas. Pero eso verémolo posteriormente. Agora o que vos vou contar é, sobre todo, os requisitos de acceso ao ingreso mínimo vital e despois aquí os meus compañeiros, Antonio Enríquez e Xavier Caride, vos explicarán a parte que se refire á documentación e os mecanismos de solicitude do ingreso mínimo vital. Quero aclararvos tamén, antes de comezar, que, como xa vos dicía, é unha competencia estatal. Por lo tanto, eu son consciente de que os concellos non están obrigados, os asistentes sociales dos concellos non estades obrigados a tramitar o ingreso mínimo vital. Agora ben, hai que ser realistas. Nosotros non temos unha estrutura que nos permita chegar a todos os concellos da provincia. Non temos experiencia tampouco en materia de asistencia social. Non temos traballadores sociais na plantilla do INS. As persoas necesitadas van a acabar indo aos concellos. Entón, eu, aínda que vos advirto, xa sei que non sodes responsables desta prestación, é evidente, tamén hai que ser realistas e saber que moitas das persoas necesitadas, a primeira porta na que van a ir a petar é nos traballadores sociais dos concellos. Por iso creo que é importante tamén que saibades orientar a estas persoas, aínda que xa digo, a responsabilidade é nosa, e desde logo non a vamos a eludir. Onde se regula o ingreso mínimo vital? Pois se regula nese Real Decreto Lei, que é o 20/2020, de 29 de maio. E como xa ven acontecendo cada vez que se aproba unha norma nos últimos tempos, en moi breve plazo pois xa foi reformada. Hai un Real Decreto Lei posterior, que é o 25/2020, de 3 de xullo, que procede a unha modificación dese Real Decreto Lei
20/2020, pero modifica dous aspectos de moi pouca relevancia, aos nosos efectos, polo menos. Modifica a disposición transitoria primeira e amplía, mellor dito, a redacción do artigo 20. Faino para permitir que o INS poida comunicar as concesións do ingreso mínimo vital ás comunidades autónomas e, no seu caso, ás corporacións locais, para que as comunidades autónomas supriman, por exemplo, no caso de Galicia, pois supriman a percepción da risga. É dicir, algo no que había unha dúbida legal de ata que punto se podía facer esta comunicación, o que se fai a través deste Real Decreto Lei é darlle carta de naturaleza para que non se infrinxa a Lei de Protección de Datos. Esa era a finalidade. É unha modificación, xa digo, que ten importancia aos efectos nosos, pero, bueno, quizás a vos os efectos tampouco é tan relevante. Como vos dicía, é un Real Decreto Lei pendente de desenvolvemento regulamentario. En ese desenvolvemento regulamentario debería de regularse, na miña opinión, aspectos tan importantes como a compatibilidade co traballo e tamén o deseño dos itinerarios laborais ou de inserción social que se fagan destas persoas. Eso está pendente, xa digo, de que se faga ese desenvolvemento regulamentario da norma. Está tamén pendente a asignatura que vos decía de convenios coas corporacións locais e coas comunidades autónomas que se prevén xa no artigo 28 da norma. Está tamén pendente, vos dicía, a concreción da compatibilidade do ingreso mínimo vital con rendas do traballo. E está pendente de regulación tamén as situacións de vulnerabilidade e sobrevida para os próximos anos, porque se vos fixades, hai un artigo da norma que se refire a normas, como sabedes, basicamente o que ten en conta para recoñecer o ingreso mínimo vital son os rendementos que declara esa persoa no exercicio fiscal anterior. É dicir, pido o ingreso mínimo vital no 2020, nosotros vamos a mirarlle que tiña no 2019. Pero pode haber xente que esteña nunha situación de pobreza sobrevida. É dicir, que eu no 2019 tiña un soldo estupendo e agora resulta que estou no paro ou sin prestación de ningún tipo. Para esas situacións de pobreza sobrevida se regulan no Real Decreto Lei, certamente, pero se regulan únicamente as que sobreveñan no ano 2020. Por lo tanto, posteriormente debería haber unha norma regulamentaria ou con rango legal que estableza cales van a ser os requisitos de pobreza sobrevida no 2021, 2022, etc. Por tanto, só se regulan as situacións de pobreza sobrevida que acontezan neste ano. Despois explicaremos en que sentido se regulan. Está pendente tamén outro aspecto importante que é a posible inclusión dunha axuda complementaria por aluguer de vivenda. Di a norma que no caso de unidades familiares ou persoas soas que, ademais de concurrir os requisitos de acceso ao ingreso mínimo vital, di que teñan alugada unha vivenda que constitúa a súa residencia habitual e as rendas que paguen por esta vivenda superen o 10% da cuantía do ingreso mínimo vital, que son todos os alugueres de vivenda, pois se di que neses casos poderán ter dereito a unha axuda complementaria para o aluguer, pero que isto está pendente tamén, xa digo, de desenvolvemento. De momento non hai axudas complementarias ao aluguer. Que obxectivos ten a norma? Pois, bueno, eso son un pouco de caixón, pero vamos a pasalos un pouco por riba para explicarvos. A erradicación da pobreza extrema ou moi alta, se vedes as cifras que manexa a OCDE, pois somos un dos países con maior índice de desigualdade, o índice de Gini é preocupante, na miña opinión, en España. Entón, a forma, digamos, de solucionar esa situación de pobreza se entende que pode ser o ingreso mínimo vital. É verdade que as comunidades autónomas, como sabedes, tiñan axudas similares a esta do ingreso mínimo vital, pero tamén se facedes un estudio comparativo entre as comunidades autónomas, veredes que a situación era totalmente distinta nunhas e outras. Por exemplo, Navarra, o País Vasco ou Cataluña tiñan unhas, digamos, rendas básicas garantizadas bastante elevadas, pero había outras comunidades autónomas, por exemplo, sorprende o caso de Andalucía, que tiña moi poucos perceptores de ingreso mínimo vital, igual porque parte deles perciben o PER ou porque perciben outro tipo de axudas máis municipais e menos de comunidade autónoma. O sea, hai que ler estes datos que a veces son difíciles de interpretar, pero desde logo había unha diversidade enorme dentro do país e o que se pretende é implantar unha medida que dunha maneira radical, digamos, atalle o problema. Tamén se vede interesante que o leades ten só 170 páxinas o estudo que fixo a AIREF sobre este tipo de rendas
que ese estudo fixo a AIREF, por certo, en virtude dunha iniciativa legislativa popular que no seu momento promoveron Comisión sobre Obreiras e UGT. Se vedes ese estudio da AIREF, unha das cousas que reprocha esa iniciativa legislativa popular di que ata agora, normalmente, os ingresos mínimos ou rentas garantidas estaban orientadas sobre todo a parados de longa duración, non? E di que realmente hai sectores de poboación que non son parados de longa duración, pero que tamén teñen necesidades, en concreto persoas que teñen unha escasa formación, persoas a veces con problemas psicolóxicos, desestructuradas ou non integradas socialmente, é dicir, persoas que non encaixan no prototipo que normalmente entendemos de parado de longa duración, pero que tamén están necesitadas de axuda. Entón, o que se intenta orientar o ingreso mínimo vital tamén a que poidan acceder ao mesmo estas persoas que están non integradas socialmente, digamos así. Ademais, se establecen tamén unha serie de medidas complementarias que, se funcionan ben, poden ser moi efectivas tamén na integración laboral das persoas que sexan perceptoras do ingreso mínimo vital. En concreto, por exemplo, o artigo 28 señala que os beneficiarios serán obxectivo prioritario de incentivos á contratación, é dicir, veremos en pouco tempo seguramente algún tipo de norma que estableza unha reducción das cotizacións sociais que paguen os empresarios por contratar a perceptores do ingreso mínimo vital. Tamén a disposición adicional primeira regula algo que está tamén, unha vez máis, pendente de desenvolvemento regulamentario, que é o que se denomina o selo de inclusión social. Que é ese selo de inclusión social? Pois serán aquelas empresas que contraten a perceptores do ingreso mínimo vital nunha determinada porcentaxe, seguramente, da súa plantilla, pois terán dereitos a obter ese selo de inclusión social. Seguramente tamén se aprobarán medidas consistentes en sabedes que na contratación pública, por exemplo, unha das cousas que se premian na selección de empresas é que cumplan determinados estándares de integración social ou determinadas medidas de integración social. Seguramente veremos, cando se regule o selo de inclusión social, moitos pliegos de contratación que van a establecer puntos para as empresas, para os licitadores, que teñan ese selo de inclusión social, é dicir, que empreguen a persoas perceptoras do ingreso mínimo vital. Por tanto, isto non é unha prestación soamente, senón que é un canal, é unha prestación que é un canal para facilitar outro tipo de medidas que faciliten a integración laboral destas persoas. Non nos podemos quedar só en que se lles vai a conceder un determinado diñeiro que lles vai a permitir vivir. Temos que exixir algo a cambio e temos tamén que fomentalo nun sentido positivo, é dicir, non só nun sentido de perseguir a estas persoas como se fosen defraudadores, que os haberá, como en todo, como os hai tamén percibindo créditos do ICO, tamén ninguén se escandaliza, ao parecer, non? Pois haberá defraudadores, evidentemente, pero temos tamén que plantexalo nun aspecto positivo, é dicir, de establecer medidas complementarias que faciliten, que incentiven que estas persoas se formen e se integren laboralmente. Cales son as características do ingreso mínimo vital? Pois fixádevos, unha característica moi importante frente ao deseño que tiña a iniciativa legislativa popular de Comisión sobre Obreiras e do UGT, que se centraba, xa vos dicía, nos parados de longa duración, o ingreso mínimo vital non exixe cotizacións previas, salvo, despois veremos o caso, das persoas soas entre 23 e 65 anos, nese caso se vai exixir non cotizacións previas, o que di textualmente o texto, e despois veremos a diferencia que hai, é que esteñan en alta en Seguridade Social polo menos 12 meses. Eso é para evitar que isto se convirta nunha renta de emancipación. É dicir, teño un fillo, empadrono noutra vivenda, non tivo nunca ningún tipo de traballo nin nada, e entón pídolle o ingreso mínimo vital. Pois para evitar iso, neses casos, sí que se pide polo menos 12 meses de alta na Seguridade Social. Pero fora dese caso, no caso de unidades de convivencia, por exemplo, persoas casadas ou persoas con fillos, poderían acceder ao ingreso mínimo vital sin ter cotizado nada á Seguridade Social. Non é unha renda universal, senón que é unha renda de integración. Isto o digo porque sabedes que algúns partidos promovían, e é unha idea que tamén está moitas veces debatida, a posibilidade de que se cree unha renda universal que percibirían todas as persoas con independencia dos seus ingresos. Non é ese o obxectivo do ingreso mínimo vital. É unha renda de integración que solamente van a percibir persoas de ingresos moi baixos. Debe estar deseñado para non xerar o que se chaman trampas de pobreza, e aí ese desenvolvemento posterior é absolutamente necesario. As trampas de pobreza creo que non fai falta que vos ilustre o que son, é dicir, persoas que
quedan atrapadas na percepción do ingreso mínimo vital e que rexeitan traballos, sobre todo traballos pouco remunerados, porque non lles compensa traballar, porque perderían o ingreso mínimo vital. En realidade, se deseñamos mal o ingreso mínimo vital, esas persoas non é que señan aproveitadas do erario público, é que serían tontas. Se empezan a traballar percibindo un ingreso de 400 ou 500 euros, supoñamos, e a cambio che restan do ingreso mínimo vital a mesma cantidade, serían tontas se empezasen a traballar. Por iso hai que diseñalo, hai que establecer un deseño que permita, polo menos, unha compatibilidade transitoria cos traballos en tanto esa persoa se integra laboralmente. Ademais, por financiamento estatal, vai ser incluído no Rexistro de Prestacións Sociais Públicas e na futura Tarxeta Social Universal. O INS leva deseñando xa moito tempo, espero que o vexamos, o TSU, que é a Tarxeta Social Universal, que basicamente é como un rexistro, explicado de unha forma sencilla, é un rexistro no cal se van a rexistrar todas as prestacións que teña unha persoa, tanto se as concede o Estado, como as comunidades autónomas, como as corporacións locais. Desta forma, cando vos chega unha persoa, metendo o seu DNI a través dese rexistro ou do TSU, saberíades que axudas está percibindo, para evitar, evidentemente, duplicidades, claro, para evitar persoas que se benefician de varias axudas que moitas veces son incompatibles entre sí. Outro tema que a veces pasa desapercibido, pero que tamén deberíades saber, é que as persoas beneficiarias do ingreso mínimo vital están exentas das aportacións farmacéuticas, é dicir, teñen os medicamentos prescritos pola sanidade pública serán gratuitos. E despois tamén se establece que durante o ano 2020 estarán exentos do pago de matrículas universitarias. Que vai a suceder nos próximos anos? Non o sabemos. Supoño que no desenvolvemento regulamentario ou nunha futura modificación da norma igual se estableza se esta medida se amplía ou non. Pero este ano, se matriculan na universidade, a matrícula universitaria sería gratuita. Se intenta desa forma que se formen, lóxicamente. Entramos xa na parte importante do tema. Que persoas poden ser beneficiarias do ingreso mínimo vital? Pois o concepto que nos dá a lei di que son persoas que integren unha unidade de convivencia. Despois veremos o concepto de unidade de convivencia, que é o que normalmente denominamos familia, pero que na lei se denomina unidade de convivencia. E veremos tamén que requisitos se exixen para conformar esa unidade de convivencia. Hai unha regulación tamén que, en algúns aspectos nos ofrece dúbidas e seguramente a vosotros tamén, pero, intentaremos desmenuzala o mellor posible. E tamén se dirixe a persoas soas entre 23 e 65 anos. Por que entre 23 e 65 anos? Pois porque se entende que as persoas maiores de 65 anos poden acceder á xubilación non contributiva, que tería a mesma cuantía que o ingreso mínimo vital, e que, por tanto, estarían cubertas a través do subsidio, da xubilación de carácter non contributivo. Existe a posibilidade tamén de que haxa persoas maiores de 65 anos, perceptoras, por tanto, dunha xubilación de carácter non contributivo que teñan menores a cargo, menores que entren dentro da unidade de convivencia, normalmente netos que conviven con eles. Nese caso, si poden acceder ao ingreso mínimo vital. Nosotros lles descontaríamos a percepción da xubilación non contributiva, que é igual ao ingreso mínimo vital para unha persoa sola, e lles engadiríamos aí o que lles corresponde polos menores que teñan a cargo. Por lo tanto, pode haber, excepcionalmente, maiores de 65 anos que si sexan perceptores do ingreso mínimo vital, pero xa digo, é para complementar a prestación de carácter non contributivo. Tamén, no caso de persoas soas entre 23 e 65 anos que convivan con outra unidade de convivencia, se non forman parte dela, nin están unidas a outra como matrimonio ou parella de feito. Que significa isto? Imaginemos unha persoa soa que ten 25 anos, e resulta que está casada, pero o seu marido ou a súa muller non viven no mesmo domicilio, están empadronados noutro domicilio. Esa persoa tería dereito a acceder? Non. Non como persoa soa, porque forma parte de outra unidade de convivencia, aínda que non vivan no mesmo domicilio. Aí se exclúen esas persoas soas que estean unidas en matrimonio ou como parella de feito, que despois veremos tamén o concepto de parella de feito, que tamén trae cola. Non sei se me seguides. Habería, por un lado, teríamos persoas soas e, por outro lado, persoas que forman parte dunha unidade de convivencia. A diferencia é importante tamén porque, fixadevos, pode haber persoas, imaginemos unha muller que ten 21 anos e ten un neno. Nese caso,
non lle vamos a exixir que teña 23 anos. Basta con que teña un neno, xa é unha unidade de convivencia e, por tanto, non está suxeita ao requisito de idade ao que si están suxeitas as persoas que o piden como persoas solas. Vale? O sea, hai unha diferencia. Exceptúanse da idade e convivencia, se digo, no caso de mulleres tamén se exceptúan o caso de mulleres víctimas de violencia de xénero, é dicir, mulleres víctimas de violencia de xénero, por exemplo, que esteñan formalmente casadas, pero fuxen, por exemplo, do núcleo familiar. Mulleres incluso soas, imaginemos que teñen 20 anos. Vale? Esa muller, como é víctima de violencia de xénero, aínda que permaneza estando casada, non ten por que pedir o divorcio, simplemente que é víctima de violencia de xénero, nese caso sí podería acceder tamén ao ingreso mínimo vital. E tamén se exceptúan as persoas víctimas de trata ou víctimas de explotación sexual. Neses casos tamén poderían acceder directamente ao ingreso mínimo vital sempre que cumpran, lóxicamente, os requisitos de ingresos, vale? Teñen que cumpliros, lóxicamente. Non poden ser beneficiarios os usuarios de prestacións residenciais públicas, salvo as mulleres que se atopen no caso anterior. Mulleres víctimas de violencia de xénero, trata ou explotación sexual, sí poderían acceder. É dicir, persoas que están ingresadas nunha residencia pública, para entendernos, vale, esas persoas se supón que xa teñen cubertas as súas necesidades pola residencia pública, logo non ten lógica que lles demos tamén o ingreso mínimo vital. Se estarían excepcionadas estas persoas. Requisitos tamén de acceso son que teña residencia en España legal e efectiva durante un ano anterior á solicitude. Isto plantexa problemas sobre todo no caso de estranxeiros, vale? No caso de estranxeiros, teñen que acreditar que levan residindo un ano en España. Como se acredita esa vivencia en España? Pois necesitan 2 documentos, se non me equivoco, non? Un é o empadronamento, que vai a acreditar que levan un ano residindo, pero xa sabemos que o padrón podes estar ilegal e estar no padrón. E, por outro lado, tamén o permiso de residencia. Teñen que ter un permiso de residencia de polo menos un ano. Vale? Se non levan un ano residindo, non teñen dereito ao ingreso mínimo vital. Esa residencia legal e efectiva se pide tamén no caso de españois. Vale? Normalmente van a reunir, pero pode haber españois que viviron no estranxeiro, regresan a España, entón, nese momento, se les vai a pedir que leven un ano residindo en España para que podan acceder ao ingreso mínimo vital. Por eso pedimos sempre os datos de empadronamento para saber a unidade de convivencia por un lado, pero tamén para determinar que levan residindo ese ano en España. Vale? Hai excepcións, lóxicamente, a ese requisito de residencia legal e efectiva en España durante un ano. Por exemplo, o caso de menores incorporados. Imaginemos un menor que é adoptado e que ven do estranxeiro. Non llevamos a pedir que leve un ano en España. Lóxicamente tamén menores que acaban de nacer. Claro, nenos que acaban de nacer non llevamos a pedir que leve o ano en España. Tamén, novamente, aquí sempre hai as excepcións de as víctimas de trata ou explotación sexual, mulleres víctimas de violencia de xénero, tamén están excepcionadas dese ano de residencia legal. Por lo tanto, por exemplo, imaginemos unha muller estranxeira que chega a España, que é víctima dunha rede de trata de blancas, pois, aínda que leve 2 días vivindo en España, tería dereito a acceder ao ingreso mínimo vital se reúne os requisitos de ingresos, etcétera, etcétera, que seguramente os reunirá. Tamén se exceptúan aqueles casos en que resides en España, pero houbo saídas ao estranxeiro continuadas ou escalonadas nese ano que non superen os 90 días naturais no ano. Que viaxaras ao estranxeiro non é impedimento se non supera 90 días. Ou que sexan por motivos de enfermidade. Fuches a un tratamento no estranxeiro, estuveches máis de 90 días fora, tampouco é impedimento para acceder ao ingreso mínimo vital. Fora deses casos, tes que estar residindo en España legalmente un ano. Vale? Como se computa ese ano? Desde o momento da solicitude para atrás. Vale? Tamén ten que ser persoas que esteñan nunha situación de vulnerabilidade económica. E é outro concepto que despois explicaremos. A lei, se vedes, gravita basicamente en torno a 2 conceptos. O concepto de unidade de convivencia, 2 conceptos polémicos, que son os que máis dúbidas nos van a plantexar, que son o concepto de unidade de convivencia e o concepto de vulnerabilidade económica, que logo veremos en que consiste. Outro requisito tamén importante é que se exixe que as persoas titulares e beneficiarias estean inscritas como demandantes de emprego. Se exixe a todos os maiores de idade, aínda que estexan estudando. Por exemplo, por poñervos un caso, matrimonio con 2 fillos que teñen 18 anos e están estudando.
na universidade ou facendo unha FP, bueno, están estudando, vale. Teñen que estar inscritos en desemprego as 4 persoas, vale? Todos os maiores de 18 anos teñen que estar inscritos en desemprego. Non é excusa o feito de que estexa estudando, vale? Por tanto, se vos ven a unha persoa nesta situación, advertídello, basta con que se inscriba, non se pide unha antigüedade como inscripción de desempregado, pero teñen que estar inscritos en desemprego e despois tamén se vedes os requisitos para o mantemento do ingreso mínimo vital, se exixe que manteña esa inscripción como desempregado, vale? Por tanto, por maior seguridade, advertídelles que teñen que estar inscritos como desempregados e que é conveniente que renoven a súa demanda de emprego, vale? Outro requisito é que teñan solicitados todas as pensións e prestacións vixentes ás que se poida ter dereito. Non comprende, sin embargo, salarios sociais das comunidades autónomas ou das corporacións locais. Por tanto, teñen que ter agotadas, digamos, todas as solicitudes de prestacións ás que poidan ter dereito. De feito, no impreso, veredes que hai unha pestaña que se refire a iso, a que declaran que teñen agotado, que agotaron todas as solicitudes de pensións e prestacións. Por favor, nesa pestaña que poñan que sí, porque hai a veces persoas que interpretan que o que se lles está preguntando é se pediron algunha prestación. E ao mellor non a pediron porque non tiñan dereito, e poñen non. Vale, por favor, que poñan que sí, vale? Porque senón, se poñen que non, vamos a denegar e temos un problema, vale? No caso de persoas soas, se exixe un período de vida independente e un ano en alta en Seguridade Social. Aquí houve un gran debate cando se aprobou o Real Decreto Lei, que era intentar evitar que isto se convertise nunha renta de emancipación. O que vos dicía, en principio, por exemplo, a idea que había era que pudiesen ser preceptores as persoas soas maiores de 18 anos. Claro, se eu a un maior de 18 anos non lle pido ningún tipo de integración laboral ou o período de vida independente que lle pido é moi pequeno, en que se convirte isto? Pois, basicamente, en que teño un neno que cumple 18 anos, empadrono na casa da aldea ou na segunda vivenda que eu teña e ao cabo dun ano pídolle o ingreso mínimo vital. Bueno, pois para evitar que iso suceda é polo que vamos a exixir que esas persoas soas, primeiro, teñan 23 anos cumplidos, segundo, acrediten 3 anos de vida independente seguidos e ademais teñan un ano de alta na Seguridade Social, que pode ser seguido ou non, vale? Que teñan 12 meses de alta na Seguridade Social. A nós, ese requisito de un ano de alta na Seguridade Social nos suscita dúbidas e, de feito, plantexamos xa unha consulta aos nosos servizos centrais en Madrid para que eles nos respondan como se ten que interpretar. Explico vos a dúda que nos suscita a nós. O que di literalmente o Real Decreto Lei é 12 meses de alta en Seguridade Social. Pero nós nos plantexamos, sobre todo no caso de autónomos, que pode haber aquí unha vía a un certo fraude, me explico. Eu doume de alta de autónomo, non ingreso ningún só mes de cotizacións e xa reúno o requisito dos 12 meses de alta en Seguridade Social. Hai un artigo na Lei de Seguridade Social, que é o artigo 47, se non recordo mal, que dispón que o acceso a prestacións de Seguridade Social exixe estar ao corrente no pago de cotizacións de Seguridade Social. Entón, o que nos plantexamos é se ese artículo 47 se aplica ou non respecto do ingreso mínimo vital. Temos dúbidas porque o ingreso mínimo vital se regula nun Real Decreto Lei que ten o mesmo rango normativo que a Lei Xeral de Seguridade Social e non pide que esteñan cotizados, fala de alta. E temos dúbidas tamén porque ese requisito do artigo 47 da Lei Xeral de Seguridade Social está pensada para o acceso a prestacións de carácter contributivo, que son as prestacións que normalmente xestiona o Instituto Nacional de Seguridade Social. Pero aquí estamos falando dunha prestación de carácter non contributivo, por tanto, pode desnaturalizar a finalidade da prestación que lle exixamos que teña cotizados ese período. Por tanto, aí temos unha dúbida que nosotros vamos a plantexar. O certo é que se nos acollemos literalmente ao que di o Real Decreto Lei, o que se lle pide é que esteña en alta na Seguridade Social, vale? Non que o teña cotizado. Cuidado tamén porque esa alta significa que, por exemplo, períodos de incapacidade temporal ou de maternidade se computan como alta, porque se vamos ao regulamento, o Real Decreto 84/1996, que regula as situacións de alta e baixa na Seguridade Social, vemos que a incapacidade temporal, e as prestacións, por exemplo, de maternidade ou de paternidade, son períodos de alta,
Vale? Pero, sin embargo, hai períodos que se asimilan a alta, non son alta, como son, por exemplo, os períodos de percepción de prestacións de desemprego. Imaginemos o caso dunha persoa que traballou 6 meses, pode acceder a un subsidio de desemprego, sin embargo, ese subsidio de desemprego non é alta en Seguridade Social. Por tanto, non lle valería para reunir o requisito dos 12 meses de alta en Seguridade Social. Vale? Non sei se me seguides. Podedesme interrumpir cando que irades, se non intervino ao final e tal. Pero bueno. Onde estábamos por aquí? Que? Perdón, sí. Pois, sí. Técnicamente, sí, e eu entendo que sí. E, de feito, se miras a regulación, fala despois de que determinadas unidades de convivencia, determinados casos que probablemente se lles olvidaron na lei, e este que ti apuntas é un deles, se poidan incluir tamén regulamentariamente. Eu entendo que probablemente vai a ser un dos casos que probablemente se vai a incluir regulamentariamente. Ahora, co texto que temos hoxe en día, non sei que me corrixen os meus compañeiros. Que se integre regulamentariamente no regulamento a regulación desos, tanto desos como dos propios tutelados que se oficiales. É dicir, este Real Decreto crea incompatibilidade coa prestación familiar por fillo menor non minusválido ou menor del 33%, e claro, os menores que están tutelados, que están cobrando ahora, que están tutelados por a Xunta, que está cobrando a Xunta de Galicia a prestación familiar, quedan fora, porque se non poden cobrar a prestación a partir do 1 de xuño. E ao mesmo tempo tampouco se lle vai dar o ingreso mínimo vital porque non se incluíron dentro dese, non están nunha unidade de convivencia familiar porque están tutelados pola Xunta. Entonces, quedaron fora. En principio, se supón, ou se falaron nos primeiros cursos que se fixeron en Madrid neste sentido, de que se incluirían no regulamento de desenrolo. Pero xa digo, de momento quedarían fora. Eu entendo que o contexto legal... De momento están fora, está claro, de momento están fora. Por iso vos dicía que urxe que se desenvolva regulamentariamente porque son casos puntuais, pero que non son casos tampouco tan minoritarios e que hai que regular. Tamén outra dúbida que se nos plantexaba, falaba aquí cando vos dicía, no caso de persoas soas se exixe un período de vida independente de 3 anos, que sexa, no caso dos 3 anos ten que ser consecutivo, e un ano en alta en Seguridade Social que vos dicía que pode ser non consecutivo, pode ser 2 meses aquí, 2 meses aí varios anos, etc. Tamén a redacción dese artigo a nosotros nos ofrecía tamén unha pequena dúbida, que era se se exixía ou non que ese ano de alta en Seguridade Social estivese comprendido dentro dos 3 últimos anos. Iso non está claro. Eu entendo, a miña opinión é que non se exixe que estexa dentro deses 3 anos. Hai unha aclaración posterior que chegou estes días que dice que en toda a vida laboral. Nos entendíamos, nós, é dicir, toda a xente que se puxo ao frente do trámite en toda España, no curso que se fixo ao principio, entendía que ese ano de alta debería de estar tanto ou ben nos 3 anos que se pide de independencia da convivencia familiar, que sería o lóxico, porque se un rapaz estuvo de alta dos 18 aos 19, pero se independizou do domicilio familiar aos 26, se lle exiximos que dos 26 aos 29 este vivindo independientemente, ese ano parecía lóxico que estuvera metido neses 3 anos que se piden de fora do domicilio, pero non, a interpretación é que se pode coller ao longo de toda a vida laboral. Entonces, o requisito sería de alta e cotizado, pero en toda a vida laboral do interesado, neste caso. Tamén, novamente, neste caso, hai excepcións, claro, o requisito dos 3 anos de vida independente ou o requisito de ano en alta que se pide para as persoas soas non se lles vai a exixir no caso de víctimas de violencia de xénero ou persoas tramitando separación ou divorcio, vale? Porque esas persoas que hasta ese momento estaban casadas podían acceder como unidade de convivencia, non lles pedíamos os 3 anos de vida independente, nin o ano cotizado, de alta, mellor dito, en Seguridade Social. Por lo tanto, esas persoas que agora se separan, claro, non tería sentido que
ti antes lle dabas o ingreso mínimo vital e agora por separarse o perda, vale? Como se acredita esa separación ou divorcio? Pois basta con que nos presente, haxa unha presentación da demanda de separación ou divorcio. Despois aí tiñamos tamén algunhas dúbidas que vos vai a plantexar Caride, pero que non lle quero pisar o seu tema, non? E entón que vos las explique despois, vale? Porque claro, a demanda, pois, isto admite triquiñuelas, non? Presento unha demanda de separación e despois retiro a demanda de separación. Vale? Entón, aí hai que estar un pouco ojo a visor, sobre todo cando nos presenten demandas de separación bastante antigas. Claro, se me presentas unha demanda de separación de hai 15 días, pois é razonable que me presentes a demanda, claro, non vas ter a sentencia, lóxicamente. Pero se de repente me ves con unha demanda de separación de hai 3 anos, home, pois canta un pouco que aí pode haber gato encerrado. Entón, habría que exixirlle saber cal foi o fin de aquel pleito, non? Xa vos dicía que gravitaba a lei, dicía, alrededor de 2 conceptos, vulnerabilidade económica e unidade de convivencia. Vamos a ver, entón, o requisito de vulnerabilidade económica. Di que se teñen en conta os ingresos e rendas anuais no exercicio anterior, é dicir, que no 2020 collemos a renda do ano 2019. Teñen que efectuar, ademais, unha declaración de ingresos. No propio impreso veredes que hai unha declaración de ingresos e de patrimonio, que en todo caso nosotros vamos a cotexar tamén con Facenda, vale? Recoñécese sempre o ingreso mínimo vital nunha cuantía equivalente ao propio ingreso mínimo vital, salvo que teñas rendas de calquera tipo, en cuyo caso se descontan e tendrías dereito á percepción da diferencia, vale? Pode haber persoas que perciban rendas que esteñan no borde, digamos, do ingreso mínimo vital o que teñan diferencia. Bueno, pois esas persoas poden ter dereito á percepción desa diferencia sempre cando esa diferencia sexa cando menos de 10 euros mensuais. É dicir, non vamos a recoñecer ingresos mínimos vitais por diferencias de 9 euros mensuais. Non, por eso se van a denegar. Vale? Aquí houbo tamén un pequeno olvido, na miña opinión, do legislador, e é que se vos fixades, por exemplo, o ingreso mínimo vital dunha persoa soa está en 461 euros e, sin embargo, as percepcións, por exemplo, dun subsidio de desemprego de maiores de 52 anos está en 30 euros menos, creo que está nos 432 euros. Claro. Estas persoas plantexan, teño dereito a cobrar un ingreso mínimo vital? Pois sí, ten dereito a cobrar a diferencia, 30 euros mensuais. Entraría no marxe establecido pola norma, pero, bueno, ten dereito, obviamente. Eu espero que alguén se dea conta desto, por favor, o sea, se alguén me está escoitando en Madrid, que desperten e que fagan, se isto sería tan sencillo como subir a cuantía do subsidio de desemprego, pois subilo en 30 euros, vale? Non se evitaría que esas persoas teñan que verse obrigadas a pedir o ingreso mínimo vital por 30 euros. Pode haber aínda así casos, obviamente, de subsidios de maiores de 52 que teñen menores a cargo ou persoas dependentes, unidades familiares máis complexas, que pidan o ingreso mínimo vital, porque, claro, o ter fillos a cargo, bueno, fillos ou persoas a cargo, pois lle supón unha cuantía moi superior a do subsidio de desemprego de maiores de 52, pero polo menos nos libraríamos das persoas soas perceptoras de subsidios de maiores de 52 que se ven obrigadas a pedir o ingreso mínimo vital por eses 30 euros mensuais. Non computan tampouco como ingresos os salarios sociais, é dicir, se unha persoa percibe risga, eso non computa como ingreso, vale? Outra cousa é que unha vez que nos lle recoñecemos o ingreso mínimo vital, lle vamos a comunicar á Xunta de Galicia, vale? Agora xa nos habilita claramente o artigo 20 do Real Decreto Lei e a Xunta de Galicia, pois, normalmente o que fará é suprimir o risga, ainda que como é unha competencia súa, pois, cabe a posibilidade de que ven a Xunta ou calquera outra comunidade autónoma estableza rendas complementarias do ingreso mínimo vital, vale? Pero en principio normal é que lle supriman o risco, lógicamente, vale? Que requisitos de patrimonio se llevan a pedir? Pois non se pode ter patrimonio con valor superior a 3 veces o ingreso mínimo vital, que no caso de persoas soas, esa multiplicación por 3 nos daría 16.614 euros. E segundo unha escala do anexo 2, se son varias persoas. Sabedes que o ingreso mínimo vital ten como un coeficiente multiplicador, dependendo do número de persoas que forman parte da unidade de convivencia. Por tanto, teredes que ir a ese coeficiente multiplicador, ver o resultado que vos dá e multiplicalo por 3 para desa forma saber o patrimonio que pode ter. Ese patrimonio comprende, por exemplo, obviamente propiedades inmobiliarias, mobiliarias, accións, diñeiro en contas correntes, vale? Se unha persoa soa, por exemplo, ten na súa conta corrente, se toma sempre como
referencia nas contas correntes o valor a 31 de decembro. Se unha persoa soa vos ven polo despacho, resulta que vedes que na súa conta corrente o 31 de decembro de 2019 tiña 18.000 euros e é unha persoa soa, a esa persoa soa non ten dereito a acceder ao ingreso mínimo vital. É lóxico, tira dos teus aforros e cando os acabes, pois ven pedir o ingreso mínimo vital. Vale? Non pode haber tampouco outro requisito que se pide, e aquí pode haber algún caso polémico, non pode haber administradores de sociedades mercantís na unidade de convivencia. Vale? Bueno, sei que a maioría das persoas que van a pedir o ingreso mínimo vital non tiveron unha sociedade mercantil, pero algunhas sí. Puderon ter unha sociedade que foi mal, quebrou, e figuran como administradores da sociedade mercantil. Cuidado, porque esa inscripción, moitas empresas, cando van mal, o que non fan unha disolución da sociedade no rexistro mercantil. Por tanto, vai a seguir figurando esa sociedade no rexistro mercantil e esa persoa sigue figurando como administrador. Entón, ten que ir ao rexistro mercantil e que lle cancelen a súa inscripción como administrador. O cal costa diñeiro, porque hai que facer unha escritura de disolución, levala ao rexistro mercantil e pagarlle ao rexistro mercantil, pero teñen que facer, o sea, non poden figurar como administradores de sociedades mercantís. Cuidado, porque pode haber algún caso, xa digo, que sí figuren, claro. Pero sí que é compatible, por exemplo, con ser socio da sociedade mercantil. Non hai ningún problema. Ou con ser titular de accións dunha sociedade. Despois aquilo se computará no patrimonio, lóxicamente, pero se non superan os límites de patrimonio, en principio, ser socio dunha sociedade ou ter accións nunha sociedade non é incompatible, non é motivo de denegación de ingreso mínimo vital. Pero ser administrador, aínda que sexa unha sociedade que dá perdas, é incompatible con ser titular do ingreso mínimo vital. Vale? Se establece tamén unha compatibilidade con rendas e traballos segundo se dispoña regulamentariamente. O que vos dicía, que se atopan un traballo ou perciben determinadas rendas, pois, en principio, habería un período transitorio de compatibilidade co ingreso mínimo vital que aínda non está definido. Eu creo que é urxente que se faga esta definición, o digo porque veredes algunhas noticias publicadas en prensa, sobre todo de sectores empresarios de hostelería, por exemplo, que se queixan, que din que chaman a persoas para traballos temporais, agora no Brao, e esas persoas rexeitan eses empregos dicindo que como van a recibir o ingreso mínimo vital, que, oye, pois que non lles compensa, porque, claro, temen que lles descontemos todo o que perciban e descontemos o ingreso mínimo vital. E, claro, din, oye, pois nesas condicións non me compensa. É urxente, por tanto, que se regule, por favor, se me escoitan tamén en Madrid, que o fagan, que regulen canto antes esa compatibilidade, vale? Para evitar este tipo de distorsións, non? Vos dicía tamén que o Real Decreto Lei regula a vulnerabilidade económica sobrevida no caso de solicitudes que se formulen no ano 2020. No caso de solicitudes que se formulen en anos posteriores, hai que esperar novamente a un desenvolvemento regulamentario. Como se regula para o ano 2020? É dicir, persoas que no 2019 tiñan unha boa renda, pero que neste ano 2020 afirman que non teñen absolutamente nada, non? Pois poden tamén acceder, aínda que non accedesen polos requisitos de renda do 2019, se reúnen os seguintes requisitos. Sempre cando no ano 2020, terán dereito ao ingreso mínimo vital aqueles que no 2019 non superasen en ingresos o 150% do ingreso mínimo vital o que poderían ter dereito. Vale? O sea, se superaban máis do 150%, non terán dereito, vale? Porque se supón que puderon xerar determinados aforros e, oye, pois que vivan deses aforros. E, ademais, se di que en patrimonio se lles vai a pedir simplemente a metade dos límites establecidos, vale? Non lles vamos a pedir os 16.000 euros de patrimonio que falábamos no caso de persoas soas, senón que aquí terían que ter un patrimonio de 8.000, vale? Como moito, de 8.000 e pico euros. E que, ademais, non perciban desemprego e se atopen en situación de vulnerabilidade sobrevida. No ano 2021, xa digo, a regulación da vulnerabilidade sobrevida establecerase regulamentariamente. Esta vulnerabilidade sobrevida é só para o ano 2020. Concepto de unidade de convivencia, que isto tamén trae traca. Bueno, di, con carácter xeral, o sea, xa veis que temos aí, por un lado, con carácter xeral e logo excepcións, vale? Con carácter xeral, constitúen unha unidade de convivencia as persoas que viven nun mesmo fogar e están unidas por matrimonio ou como parella de feito. O matrimonio todos sabemos o que é unha cousa que se inscribe no rexistro civil e que dá lugar a unha anotación á marxe na folla de inscripción do nacemento.
No caso de parellas de feito, que concepto estamos empregando cando falamos de parellas de feito? Pois a lei fai unha remisión ao concepto do artigo 221, párrafo segundo da Lei Xeral de Seguridade Social. A Lei Xeral de Seguridade Social como define a parella de feito a efectos dunha pensión de viudedad? Pois o define como unha parella que ten que estar inscrita, nun rexistro da comunidade autónoma, nun rexistro, ou senón, nun rexistro municipal, ou fala tamén que esteña constituída nun documento público, é dicir, unha acta notarial, por exemplo, no que se constitúe a parella de feito. Ese é o concepto do 221 da Lei Xeral de Seguridade Social. Exixe, ademais, outro requisito, e é que esa parella de feito ten que ter unha antigüedade mínima de 2 anos. Vale? Como se interpreta isto? O sea, como aí se consultou tamén a Madrid este concepto de parella de feito porque nos ofrecía determinadas dúbidas. E o que ven a dicir, porque a dúbida sobre todo que nos suscitaba é que, por un lado, nas unidades de convivencia con carácter xeral exiximos que a unidade de convivencia teña unha antigüedade de 1 ano, pero no caso de parellas de feito, o 221 da Lei de Seguridade Social exixe 2 anos. Entón, a dúbida que tiñamos é, nas parellas de feito temos que exixir 1 ano ou 2 anos. Bueno, o criterio interpretativo de Madrid que saibades que é que temos que exixir nas parellas de feito unha antigüedade de 2 anos, porque senón legalmente non é unha parella de feito aos efectos de seguridade social. Vale? Despois tamén, fixádevos, o artigo 221 da Lei Xeral de Seguridade Social fala da constitución da parella de feito a través da inscripción nun rexistro da comunidade autónoma, nun rexistro local ou nun documento público. Sin embargo, despois o Real Decreto Lei, cando sinala os documentos que se teñen que aportar para acreditar que é unha parella de feito, fala únicamente da aportación da certificación do rexistro municipal ou do rexistro da comunidade autónoma. Non di nada do documento público. En Galicia non se suele utilizar un documento público, sería un pouco estrano que alguén utiliza un documento público para constituir unha parella de feito. O problema se vai a plantexar noutras comunidades autónomas, onde o mellor non teñen, xa quedan poucas, pero hai algunha que aínda non ten, un rexistro autonómico de parellas de feito, e pode haber municipios que tampouco teñan. Entón, esas persoas sí que poden igual aportar un documento público e hai a dúbida de se ese documento público se admite ou non. No caso de Galicia, xa digo, non creo que teñamos ese problema. Bastaría, normalmente se inscribe mediante a inscripción no rexistro da Xunta de Galicia ou no rexistro municipal e, ademais, no caso de Galicia tamén se cumplimos estrictamente o que di a Lei de Dereito Civil de Galicia, as inscripcións municipais da parella de feito deberían ser comunicadas, esas inscripcións municipais teñen que ser comunicadas sempre ao rexistro da Xunta de Galicia. Vale? Co cual, creo que no caso de Galicia non, bueno, algún problema se plantexará, pero non se deberían de plantexar tantos problemas. En todo caso, quedadevos ca idea de que no caso de parellas de feito se exixe, porque o exixe o artigo 221 da lei, se exixe que teñan 2 anos de convivencia. 2 anos de antigüedade da constitución da parella de feito e de convivencia. Vale? Tamén forman unha unidade de convivencia as persoas que estexan vinculadas, unidas mediante un vínculo de parentesco até o 2º grau de consanguinidade, afinidade ou adopción. Vale? Os graos sabedes como se computan, hai que ir hasta a raíz común e despois volver a baixar. Por exemplo, un irmão, 2 irmãos, son 2º grado de convivencia, hai que ir ata o pai ou a nai e volver a baixar 2 graus. Vale? Os primos xa non é 2º grado, nin sobriño e tío, eso sería un 3º grau. Por tanto, un sobriño e un tío que vivan nunha mesma casa, pois serían 2 unidades de convivencia, non unha unidade de convivencia. Terían dereito a percibir 2 ingresos mínimos vitais individuais. Vale? Sin embargo, 2 irmãos que viven xuntos terían dereito a percibir un único ingreso mínimo vital o correspondente a 2 adultos. Vale? Queda claro, non? Bueno. Isto tamén pode dar lugar a determinadas dúbidas que a mí me xurdían. Claro, fixadevos, no caso de persoas soas, insistimos en que isto non se convirta nunha renda de emancipación. Vos dicía, pedimos que teñan 23 anos, pedimos que teñan 1 ano de alta na Seguridade Social, pero pode haber casos de, imaginemos, 2 irmãos, os seus pais viven noutro domicilio, os 2 irmãos os empadronan noutra vivenda, non son unha persoa soa, son unha unidade de convivencia, porque dicimos que a unidade de convivencia pode estar formada por 2 persoas unidas por un vínculo de parentesco ata o 2º grau. Por tanto, eses 2 irmãos non lles vamos a pedir
o ano de alta na Seguridade Social, poden acceder como 2 adultos, non? Isto, eu creo que non pensaron neste tipo de cousas, pero pode haber aí algunha bolsa de fraude ou persoas que accedan cando non era a finalidade da norma que accedesen, non? Non sei se me entendedes, non? O sea, un pai que ten 2 fillos, un de 18 e outro de 19, colle os empadrona noutra vivenda e, claro, son unha unidade de convivencia distinta e acceden ao ingreso mínimo vital. Non sei, non... Aquí houve algo que se olvidou, eu creo que cando se fixa a legislación. Despois tamén, outro concepto polémico, fijadevos o que vos digo aí, nun mesmo fogar non pode haber máis de 2 unidades de convivencia, vale? Entón, o que vos dicía, tío e sobriño que viven xuntos, pois son 2 unidades de convivencia. Pero claro, imaginemos que hai un tío, un sobriño e un amigo que vive con eles. Bueno, pois aí habería 3 unidades de convivencia. Sin embargo, a efectos de percepción do ingreso mínimo vital, as 2 primeiras que o pidan serían as unidades de convivencia que vamos a recoñecer. O terceiro quedaría sin ingreso mínimo vital. Vale? Isto é para evitar, claro, pois, bueno, pisos patera, abusos, empadronamentos falsos, etc. A finalidade a entendemos todo. Pero tamén pode haber determinadas dúbidas. Ai, perdona que non te vía. Doucha palabra ahora mismo. Perdóname que non te vía. Pero tamén hai determinadas dúbidas que se nos plantexan que no caso de, claro, normalmente moitas destas persoas que viven no mesmo domicilio son persoas que viven porque alugan habitacións, non? Pisos que se alugan por habitacións e viven distintas familias dentro dun piso, non? Claro, que pasa se nese piso viven 3 familias? As 3 queren acceder ao ingreso mínimo vital? Pois só podemos recoñecer 2. Que pasa tamén con pisos ou residencias, entre comillas, legais ou non legais, nas que nun mesmo enderezo nun mesmo enderezo a efectos de empadronamento se empadronan varias persoas? Ou que pasa, por exemplo, tamén me plantexo outros casos, imaginemos unha fábrica abandonada que é ocupada por varias persoas, por varias familias. Que pasa, eu que sei, con as familias que están ocupando a fábrica de conservas Celta ao lado da Ponte da Pasaxe na Coruña? Iso, claro, eso é unha dúbida. Eso era unha dúbida que nos suscitaba a todos e estuvemos falando, eu estuve comentando ayer coa responsable de Coruña. Eu creo que eso sí ten solución, porque ela me planteaba a dúda como facíamos aquí, pero, bueno, aquí non tuvemos ningún caso deso que pode surxir. De empadronamentos a efectos legais, por exemplo, na sede da Cruz Roxa, en comedores sociales, en casas de acollida, de xente sin techo, que non ten domicilio, pero efectos legales ten que estar empadronado en algún lado, e, claro, esa xente está toda no mesmo domicilio. Eso eu vexo que se pode salvar, e coincidíamos aí, e, de feito, na exigencia de documentos hai un que a parte do certificado do padrón, o informe da traballadora social, se pode salvar con un informe da traballadora social. É dicir, se a parte do empadronamento aportas un informe da traballadora social que dice que esa persona está empadronada ali a efectos legais, por exemplo, na sede da Cruz Roxa, porque non ten domicilio ou carece de domicilio efectivo, se solventaría esa situación. Sería a única forma que llevemos de poder solventala, pero, bueno, é factible solventala así. A solución, porque senón realmente hai un vacío legal, o sea, se te acolles literalmente o que di a lei, pois a solución sería que vos plantexaba eu, pero, bueno, hai que darlles a estas persoas, claro, algún tipo de solución, evidentemente. Eu creo que tamén hai outros dos casos que, por favor, aproben o regulamento xa, e que o inclúan no mesmo, non? Porque, claro, é difícil tamén nunha norma que se prevea hasta o último detalle, tal, non é unha crítica á norma que está, bueno, razonablemente ben feita, pero, claro, hai casos que non se previron adecuadamente. Doulle a palabra a Rapazalic do Fondo.
Pois mira, contoche. No caso que plantexas de... no primeiro caso me falabas de unidades de convivencia... Perdóname. Nese caso, nosotros o que vamos a ter en conta é datos do padrón. E, de feito, os cruces de datos que nosotros facemos é co padrón. Non vamos a facer, poderíamoslo facer en teoría, pois un comprobamento de si, unha comprobación de se ese empadronamento é efectivo ou non. Por lo tanto, nosotros vamos a tenernos o que nos diga o padrón, vale? No caso do patrimonio, é un aspecto tamén polémico da lei, na miña opinión, porque, bueno, despois o explicarei máis polo miúdo, pero, basicamente, a forma en que se mide o patrimonio ven a dicir a norma que no caso de bens de carácter residencial, salvo que sexan a vivenda habitual, que en cuxo caso non se ten en conta o valor da vivenda habitual, aspecto tamén polémico, non? Porque eu podo vivir no Pazo da Duquesa de Alba e como é o único patrimonio que teño, pois, e é a miña vivenda habitual, pois podería acceder ao ingreso mínimo vital. O sea, non deixa de ser un pouco, nalgúns supostos excepcionais, non deixa de ser paradóxico, non? Pero, bueno, o valor da vivenda habitual, que saibades que non se vai a ter en conta a efectos de computación do patrimonio, vale? Pero, claro, xera sobre todo problemas no caso de, isto en Galicia si se dará, xente que ten vivendas na aldea, non? Que poden estar, bueno, unhas veces están nunha boa situación, pero outras veces poden estar en situación de ruína. O que di literalmente a lei, di que cando son bens inmobles que teñan natureza residencial, hai que ter en conta o seu valor de mercado. Por lo tanto, habería que ir ás tablas que ten, sabedes que a Comunidade Autónoma de Galicia, vas á páxina web da Triga, ali podes ver pois, como valoran os bens inmobles que suelen valoralos para arriba. Non? Entón, é o que terías que facer nos bens de carácter residencial. Se son bens de carácter, pero non defino que son residenciales, tampouco é o di, porque se vos fixades non fala de bens de naturaleza urbana, fala de bens residenciais. Eu entendo que son bens residenciais os que son vivendas, vale? Porque hai bens de naturaleza urbana que poden non ser vivendas. Por exemplo, se tú tes, non sei, se tes unha casa na aldea, verás que no catastro figura como ben de naturaleza urbana a casa e a aira, por exemplo, as fincas que hai pegadas á casa, normalmente son bens de naturaleza urbana. Eses bens de naturaleza urbana que non son casa, habería que valoralos polo seu valor catastral, vale? Pero a casa, que eu entendo que é un ben de naturaleza urbana residencial, eso habería que valoralo en base ás tablas de valor da Xunta, é dicir, polo seu valor de mercado. E aí sí que pode haber, bueno, casos que dean lugar a resultados inxustos, non? Por lo que vos dicía, podes ter unha casa na aldea, en situación de ruína, sin embargo, os valores que lle dá a Xunta pois son valores elevados. En teoría poderías presentar, pois se me ocurre, unha pericial contradictoria e tal, pero claro, decirle a alguén que vai a pedir o ingreso mínimo vital que pague un perito para que presente unha pericial contradictoria, pois bueno, pode sonar a chiste, o sea que case mellor non lle propoñemos, non? Pero realmente xa digo, o que di o texto da lei é que os bens inmobles de naturaleza residencial se teñen que valorar polo seu valor de mercado, a efectos patrimoniais, vale? Co cual é moi fácil, no caso dunha persoa soa, acordades que vos dicía que o límite de patrimonio son 16.000 euros, pois basta con que teñas 1.000 euros na conta corrente, que non é tan difícil telos, teñas unha casa na aldea que che valia, segundo a Xunta, 15.000 euros, e xa estás fastidiado, xa non poderías acceder. Vale? Sí que é unha... Bueno, hai que establecerse un límite en algún lado, bueno, pode dar lugar a situacións inxustas, é verdade. Despois, bueno, no mesmo fogar, o que vos dicía, non pode haber máis de 2 unidades de convivencia. Hai o problema que vos dicía de casas ocupas e demais, no sentido que xa vos apuntaba Xavier. Despois, a convivencia, di tamén, debe ser legal e continuada en España, vale? Ten que ser unha residencia legal, vale? Tes que ter, no caso de estranxeiros, teñen que ter permiso de residencia, senón, se están sin permiso de residencia, simplemente empadronados, isto non lles vale para acceder ao ingreso mínimo vital. Vale, os estranxeiros en situación irregular en España non poden acceder ao ingreso mínimo vital. Non rompe a convivencia as separacións transitorias por motivos de traballo, estudos ou enfermidade, vale? Lóxico, o sea, se te vas de Erasmus, se o teu fillo se vai de Erasmus ou vive a maior parte do ano en Santiago porque está estudiando na universidade, eso non impide que se lle teña en conta dentro da unidade de convivencia, vale? Como excepción,
Novamente, vos dicía, sempre que hai requisitos de convivencia ou requisitos ou períodos que se exixe de empadronamento, sempre, normalmente, acordadevos que sempre hai esa excepción típica das vítimas de violencia de xénero que abandonan o domicilio, por exemplo, acompañadas de fillos ou familiares até o segundo grau, por exemplo, unha muller que é vítima de violencia de xénero marcha do domicilio do seu marido, aínda que non pida separación ou divorcio, e se leva aos fillos, esa muller xunto cos fillos constitúe unha unidade de convivencia. Non hai por que terlle en conta para nada as rendas do marido. Vale. Tamén persoas acompañadas por fillos ou familiares ata o segundo grau que inician trámites de separación ou divorcio. Vale? Esa muller, sexa o home, sexa ou non vítima de violencia de xénero ou de calquera outro tipo de violencia, se se vai a outro domicilio e leva aos fillos, eso é xa tamén unha unidade de convivencia distinta. Ten que aportar para acreditar ese inicio dos trámites de separación ou divorcio, ten que aportar, xa vos dicía, unha copia da demanda. Vale? Regulamentariamente tamén poden establecerse outras unidades formadas por dúas ou máis persoas. Supoño que aí virá un desenvolvemento regulamentario que solucionará todos estes problemas que nos estábamos plantexando e que non teñen un encaixe claro na lei. Cómputo de ingresos, que é tamén outro tema importante. Con carácter xeral, as rendas compútanse polo seu valor íntegro. As procedentes de actividades económicas, de arrendamentos ou de reximes especiais compútanse polo rendemento neto. Por exemplo, un traballador autónomo pode acceder ao ingreso mínimo vital, pero claro, hai que ter en conta os rendementos que ten, descontarlle as cotizacións sociais e con eso determinaremos as rendas que realmente percibe. Vale? Os rendementos de actividades económicas e ganancias patrimoniais compútanse pola cuantía integrada na base impoñible do IRPF. Os inmuebles arrendados compútanse polo rendemento neto e os non arrendados polos ingresos computables por imputación de rendas no IRPF. É dicir que, por exemplo, no caso de que vos dicía, vivo en Lugo, nun piso de aluguer, pero teño unha casa na aldea. Esa casa na aldea habería que computala dúas veces. Por un lado, como polo seu valor de mercado, dicíamos, porque é un ben residencial, eso dentro do patrimonio. E despois habería que imputar rendas por esa casa, que son, se non me equivoco mal, un 2% do valor catastral que teña a vivenda que se imputan no IRPF como se fosen rendas que percibes por ese inmueble, aínda que realmente non percibas un can por el. Vale. Pensións, prestacións públicas ou privadas, contributivas ou non, tamén se teñen en conta a esos efectos do ingreso mínimo vital. Non se computan, sin embargo, os salarios sociais, rendas autonómicas ou axudas finalistas ou indemnizacións dos seguros. Vale? Por exemplo, se eu percibín a risga no 2019, eso non se computa como renda. Vale? Se o meu rapaz ten unha beca de estudios, eso é unha subvención finalista, por tanto, tampouco se computa como renda. Se o ano pasado tive un accidente de tráfico, por exemplo, e me indemnizaron con X diñeiro, eso tampouco é renda. Vale? Os activos non cómputo do patrimonio. Vale? Aquí se distingue entre activo societario e non societario. É dicir, o activo societario, lógicamente, son participacións que eu teño nunha sociedade e os activos non societarios son normalmente os inmobles ou contas bancarias que teño. Vale? Os inmobles, excepto a vivenda habitual, que decíamos que non se computan, se van a computar dentro do patrimonio. Se teñen fin residencial, tómase o valor de mercado. Noutro caso, sería o valor catastral. Vale? Contas e depósitos. Aquí di a norma que se ten en conta o seu valor a 31 de decembro. Non? Pode haber algún listo que o que faga é o 30 de decembro. Saca os cartos e o día 2 volve a metelos. Aí lo dejo, pero bueno, en realidade se fala de patrimonio a 31 de decembro. É así. O patrimonio societario neto valórase pola porcentaxe que supoñen as participacións aplicadas ao patrimonio neto da sociedade. Vale? Valor, o sea, que habría que coller a declaración, as contas da sociedade mercantil, ver o valor que se declarou como patrimonio neto, ter en conta as accións que ten esa persoa e entón facer unha simple regla de 3, establecer canto valen esas accións ou esa porcentaxe de participación na sociedade. Normalmente non van a ser socios de sociedades, pero pode haber persoas que si o sexan, claro. Cuantía mensual do ingreso mínimo vital. Pois, resumida, esa que vos poño aí, é verdade que isto saqueino dunha páxina web, por tanto, redondean as cuantías, vale? Aí con céntimos, pero para facervos unha idea xeral, eu creo que nos vale perfectamente. Se o queredes ver tamén as cuantías dunha forma máis detallada, están moito mellor explicadas, lóxicamente, na páxina web da Seguridade Social e é moito máis fiable que isto. Fixadevos, pero o que eu vos quero destacar daqui é iso que vedes aí. Hai unhos coeficientes, fixadevos como se calcula.
Hai unha renta base, que son 461,53 euros, que é o que percibiría unha persoa soa, e despois hai unha serie de coeficientes multiplicadores, que é o que aí se denomina escala, que serían os que multiplican esa cuantía no caso de unidades de convivencia de máis de unha persoa. Vale? E despois hai outra cuantía de 100 euros que perciben as familias monoparentais. Imaginemos, por exemplo, imaginadevos, isto me plantexaba outro día unha amiga miña, ela é unha muller que ten unha nena pequena, non é familia monoparental, porque ainda que non está casada, a nena ten un pai, o pai non lle pasa nada de pensión, pero a nena ten un pai, vale? Esa muller, por exemplo, ten dereito ao ingreso mínimo vital e en que cuantía? Pois sí, sempre que os seus ingresos non superen as cuantías establecidas, ten dereito ao ingreso mínimo vital. E tería dereito como un adulto e un neno, vale? Polo tanto, iría o coeficiente multiplicador do 1,3, pero non tería dereito aos 100 euros de familia monoparental, porque non é unha familia monoparental. O neno ten un pai, vale? Polo tanto, aí serían 700 euros menos 100 euros, vale? 600 euros, no caso desta rapaza, vale? O sea, tedes que ter en conta as unidades de convivencia, pero despois o tema do complemento de monoparentalidade, bueno, haberá casos nos que sí e casos nos que non. Porque se o neno ou a nena ten outro proxenitor, aínda que non viva con el, se o ten recoñecido, pois eso non é unha familia monoparental, vale? Tedes en conta tamén, porque a veces parece que automáticamente pensamos, non? Muller e neno viven soas, o pai non se fai cargo, pero recoñece o neno, pois é familia monoparental. Non, a efectos legais non é familia monoparental e, por tanto, non ten dereito a eses 100 euros, vale? E con isto, pois, por eu, para a miña parte, non teño máis que contarvos, solamente eso, dicirvos que esta historia non remata aínda, que o seguinte paso vai depender dos que estamos agora aquí, porque tamén das aportacións que podades facer vosotros como traballadores sociais, que sois os que estades ao pé do cañón, vale? Sí, sí. Esto ya lo tenemos parecido, igual es una risca. Bueno, mejor que esto. Sí, porque por lo menos están las cosas más claras. Bueno, porque leva máis tempo tamén. Sí, sí. Y a mayores, si ya le están pagando a la gente, ¿cómo se come todo esto? Después le vamos a decir a la gente, ahora cambian las cosas, te han empezado a pagar, pero ahora hay que hacer un itinerario, hay que hacer esto, lo otro. Eso, o tema do itinerario laboral. La seguridad social, si quiere que los ayuntamientos colaboremos, nos tiene que poner personal, porque estamos a las salas. Sí, aí vos conto como estamos xestionando, vale? Antes que ustedes no tenían personal, pues no pueden pretender que lo hagamos nosotros, que lo hagamos nosotros, sí, estamos
Se me permitides, eu vos explico como estamos xestionando, vale? A Seguridade Social, evidentemente, non ten unha estrutura que chegue a todos os concellos, xa vos lo dicía. Nosotros aquí en Lugo temos un centro de atención e información na capital e temos centros de atención e información nas principais vilas. Hai en Monforte, hai en Sarria, hai en Vilalba, hai en Mondoñedo, en Ribadeo, en Viveiro e en Vilalba. Son os que temos, vale? Eses centros teñen o número de persoal que teñen. Na maioría dos centros comarcais hai 3 funcionarios. Se me deixas terminar... Sí. Os traballadores sociais somos os que somos, e ben poucos. Sí, se me deixas terminar, mira, nosotros para afrontar isto, o que vamos a facer, xa temos a estrutura, digamos, montada, temos eses centros comarcais que funcionan, con isto do COVID, claro, nos viu todo a vez, o sea, que tampouco axuda, todo señadito, non axuda nin a vosotros nin a nosotros, non? Temos implantado, claro, un sistema de cita previa, vale? Esas persoas poden acudir aos nosos centros comarcais ou ao centro de Lugo con unha cita previa. Tamén creamos en Lugo unha especie de servicio de atención telefónica, vale? Que é un teléfono centralizado con 8 persoas que se encargan de atender non só o ingreso mínimo vital, sino tamén outro tipo de prestacións. Despois, a xestión posterior do ingreso mínimo vital, creamos un equipo de traballo que o coordina Xavier Caride, de funcionarios que se encargan, digamos, da tramitación, requerir a documentación que falta, propoñer, mellor dito, as resolucións correspondentes e centralizámoslo tamén en Xavier Caride, basicamente para que as resolucións que se dicten pois sexan todas máis ou menos uniformes, claro, para que non haxa funcionarios cun criterio e con outro. Creamos tamén un grupo de reforzo de funcionarios que, fora da súa xornada laboral, se van a encargar da tramitación de parte dos expedientes. En concreto, calculamos que 1000 expedientes se tramitarán por esa vía do grupo de reforzo de funcionarios. E despois hai tamén unha encomenda de xestión con Traxa, vale? Para que Traxa se encargue de parte desas prestacións. Agora ben, con todo iso, que está moi ben, eu son consciente, o que vos dicía ao principio, que a xente, a quen vai a chamar moitas veces? Os concellos. Os concellos. Vale, podedes facer iso ou podedes, se queredes, pois atender a esas persoas. Eso como que irades. Non tedes obrigación ninguna, o sea, é evidente que non tedes obrigación ninguna. E eu creo que o obxectivo da norma, se vos fixades, novamente, artículo 28, que fala dos convenios coas corporacións locais. A idea que ten a norma, e isto debería facerse vía Federación Española de Municipios e Provincias, eu entendo que o marco adecuado, deberían elaborar un modelo de convenio para que se adiran todos os concellos que queiran e eses convenios, lóxicamente, levarán consigo algún tipo de retribución económica aos concellos. Ben sexa directa ou para que contraten persoal ou, bueno, haberá que ver en que términos se fai. Pero todo iso, de momento, xa digo, non hai convenio. Esa situación na que estamos. Pero a nós tocanos xestionar o que nos toca e farémoslo cos medios posibles. Perdóname, non te quería interrumpir, pero se vos parece, porque queda outra parte pequena da xornada que tamén é importante, eu creo, que é a que vai expoñer Xavier, que Xavier vos vai a falar da parte que se refire a formas de presentación do ingreso mínimo vital e a documentación que teñen que axuntar os cidadáns, que creo que é unha parte tamén expositiva importante para vosotros, vale? Deixo paso a Xavier Caride e se queredes despois intervimos todo o que queirades que me parecen moi interesantes as vosas aportacións, vale? Onde está? Socorro. Aquí. Séntate aquí mellor. Espera que che poño isto xa así, presentación con diapositivas, diapositiva actual. Bueno, ben, despois da exposición, que foi magistral, efectivamente, parece que suscita máis dúdas que as que había cando entrastes. É dicir, a mí me pasa, eu cada vez que leo o Real Decreto teño máis dúdas. Cando mandan criterios de aclaracións me surgen máis dúdas sobre lo aclarado. O sea que non vos preocupedes que a situación é a que é e, efectivamente, como comentabas, é un decreto que saliu, entendo eu, moi depresa e moi mal tempo, porque estamos no verao ainda encima con vacacións e... Pero, bueno, se esta primeira parte parece moi engorrosa, eu supoño que isto se vai ir aclarando e, sobre todo, cando sala o desarrollo reglamentario, se vai aclarar muchísimo máis, inda que, bueno, hai que traballar co que temos e o que temos é o Real Decreto, efectivamente.
Eu vou expoñer así moi someramente a documentación que fai falta para acreditar os requisitos que Juan explicou que son necesarios para o acceso ao ingreso mínimo vital. A documentación vos vai parecer moi sencilla, porque a documentación que vamos a requerir ou que require a propia norma é moi básica, porque prácticamente temos acceso, pois non a todos, pero a moitos datos, e todos os datos aos que podamos ter acceso non se vai pedir documentación que acredite ningún tipo desas circunstancias. Entonces, a documentación a que vamos a requerir ao interesado é moi pouca. Por iso é que o medo a que... Vamos a ver, eu vou ser sincero, eu tamén teño medo a que isto se colapse. Isto é unha cousa nova, é unha cousa de repente e unha cousa ainda encima en vacacións. Con lo cual, estamos todos máis ou menos igual. Pero, bueno, eu creo que se pode, coa axuda de todos, se pode sacar, e, desde logo, o que dicía el, non é unha obligación dos empregados e das traballadoras sociales e empregados dos concellos, pero a nós sí nos facilita muchísimo. Non vos podedes nin imaginar, nós estamos recibindo documentación do Concello de Begonte, Becerreá, de Pedrafita, de Chantada, está chegando moita, e cando ven dun concello normalmente ven completa. Cando a mete o propio interesado é unha hecatombe. Entonces, o traballo a nós, verdadeiramente, a vosa colaboración nos facilita muchísimo o noso traballo. Pero, bueno, vamos a ver rapidamente a documentación que fai falta. E, como veredes, non é unha cousa excesivamente complexa a efectos de presentación. Outra cousa é o trámite, que temos moitas dúdas, pero, bueno, tramitar hai que tramitar co que hai, e o que hai é o Real Decreto. E están surxindo criterios a cada paso que, bueno, unhas veces aclaran e outras veces crean máis dúdas. Entonces, o acceso á información. O acceso á información para os ciudadanos, para este tipo de prestación, se creou unha plataforma con un teléfono gratuito que é o 920 22 22, aparte do teléfono provincial que comentaba antes Juan. Este teléfono gratuito está centralizado en Madrid, funciona de 9 a 2. Tamén é certo que probablemente este saturado. Eu non sei se algún de vos probastes a chamar. Eu probei varias veces e a veces non é posible contactar, porque, bueno, de entrada hai moita demanda desta información. Esta información tamén se pode recopilar a través da web da Seguridade Social. Na web da Seguridade Social, xa na primeira página, temos o acceso directo a este tipo de información e que nos lo facilita con un asistente virtual. Un asistente virtual que se creou agora fai un par de meses, despois o vemos, se nos dá tempo, entramos na página, e supoño que moitos xa entrastes. O asistente virtual é un asistente para todo tipo de prestacións, para este ingreso mínimo vital tamén, e logo hai un simulador de ingreso mínimo vital que fai que o interesado poda, contestando unha serie de preguntas, o que fai o simulador é dicirlle se pode ter dereito ou non lle cuantifica, porque evidentemente o simulador non fai o estudio dos ingresos que poda ter ou do patrimonio, entón non lle cuantifica a cuantía, pero sí lle dice se pode ter dereito ao ingreso mínimo vital ou non. Neste simulador non sei os datos exactamente, pero nos primeiros días había un número de consultas elevadísimo porque, bueno, eu supoño que esta prestación causou unha expectación social moi importante. Por iso o choque, o momento de choque é complicado. Bien, o prazo para a presentación da solicitude. Para a presentación da solicitude se habilitou un plazo extraordinario, digamos, dende o 15 de xuño ao 15 de setembro. Todas as solicitudes que entran neste período de 3 meses terían efectos económicos de 1 de xuño, que é cando entrou en vigor o Real Decreto. A todas se lle fai constar como fecha de presentación o 31 de maio e todas terían efectos económicos de 1 de xuño. E, digo, son 3 meses de plazo de presentación. Efectos económicos de 1 de xuño sempre cando cumpran os requisitos no momento da solicitud e ao 1 de xuño. É dicir, que se algún dos requisitos non se cumple ao 1 de xuño, inda que se presente a solicitud neste plazo, non tería efectos económicos de 1 de xuño. É dicir, se, por exemplo, presenta unha solicitud de ingreso mínimo vital sin demanda de empleo ou cunha demanda de empleo a partir do día de hoxe, do 10 de xullo, é dicir, non se retrotraería, porque a 1 de xuño non cumpliría os requisitos, entonces tería efectos do mes seguinte, é dicir, de 1 de agosto. Pero, bueno, se cumpre os requisitos no momento nesa data, pois, aínda que presenten hasta 15 de setembro, daríase efectos de 1 de xuño. Os canles por os que se pode presentar a solicitude, pois a través da páxina web, por correo postal ou presencialmente. É dicir, a través da páxina web se crearon dúas formas de acceso, unha con identificación electrónica
que non é, dicir, non están entrando moito con identificación electrónica, non é, digamos, un público que teña acceso a este tipo de certificados, a maioría non o ten, podría entrar como interesado, que non é o caso, ou como representante. Por esta vía sí están entrando bastantes solicitudes, sobre todo en Lugo, por esta vía, que entran por o registro electrónico, por esta vía se poden presentar, incluso, traballadores sociales do Concello ou funcionarios do Concello, se lle firman un poder de representación, lle poden presentar por esta vía a calquer interesado. Que pasa? É dicir, esa representación é efectos de presentar a solicitude, non leva consigo ningunha outra obligación. É dicir, sencillamente é unha presentación da solicitude. Bien, eso a través da página web, logo pode enviálo por correo postal á dirección física do Instituto Nacional da Seguridade Social, ou ben presencialmente nos CAIs, debido a esta situación na que estamos vivindo, só con cita previa. Presencialmente, falaba de derivar os CAIs, efectivamente, poder derivar os CAIs, pero tamén vos digo, o CAIs de Lugo está dando citas ahora mismo para principios de agosto xa. É dicir, está todo bastante saturado porque nos CAIs, aparte do ingreso mínimo vital, tamén hai que atender as outras prestacións. Entonces xa, pero... Aparte, como les pagan desde el 1 de junio, tamén dá un pouco igual, aunque la cita sea en agosto. No, pero por eso digo, é dicir, por eso facía antes fincapé que o plazo de presentación, digamos, extraordinario hasta o 15 de setembro, dá igual presentalo o 14 de setembro que hoxe. É dicir, claro, os primeiros días houve moita avalancha, siga habendo avalancha, pero eu supoño que isto irá minorando pouco a pouco, pero, dá exactamente igual presentala en setembro. Pasa que, aquí, sobre todo en Galicia, sabes como son os paisanos nosos, as cousas teñen que ser ao momento e canto antes mellor. Se pode ser ás 9, non ás 9:30. Pero, por iso digo que hai un plazo hasta o 15 de setembro, son 3 meses. E non por o feito de presentalo antes se vai a tramitar antes. É dicir, porque se está tramitando, de momento se está tramitando pouco, pero porque hai que completar documentación, pero se tramitará simultáneo. É dicir, prácticamente a 30 de setembro queríamos ter todas as presentacións de hasta 15 tramitadas. Ben, sepades que por correo postal tamén o poden mandar, tampouco é necesario que se presenten ali, é dicir, se traen toda a documentación, que como vamos a ver, non vai a ser excesiva, pois con enviálo por correo, pois xa está. Documentación a aportar. Para acreditación da identidade, pois os españois, carné de identidade, e os menores de 14 anos, que, como sabedes, non teñen obriga de ter carné de identidade, pois libro de familia ou certificado de nacemento. Os estranxeiros, pois o NIE, número de identificación de estranxeiro, que é obligatorio para todo estranxeiro que resida en España, e o documento de identidade ou pasaporte en vigor emitido polo país de orixe. É dicir, tampouco hai obriga de que teña o pasaporte, senón a forma de identificarse os estranxeiros en España, aparte do número de identificación, é o documento de identidade do seu país de orixe. Se ten o pasaporte, nos valdría como documento equivalente, pero non hai obriga de pedirlle o pasaporte. Se ten o documento de identidade rumano, búlgaro ou ecuatoriano, pois é a forma de identificarse. A residencia legal. Para acreditar a residencia legal en España, os nacionais non é preciso, é dicir, que o padrón sería suficiente, é dicir, para efectiva, porque a legal a un español se le supone. Cidadáns comunitarios, a inscripción no Registro Central de Estranxeiros, é dicir, hai que facer fincapé que isto, porque a veces, por lo menos no trámite diario hasta esta prestación, se estaban dando casos, sobre todo na asistencia sanitaria. Hai moitos cidadáns comunitarios que estuveron aquí e se inscribiron, se foron e volveron. É dicir, a esos a policía lles está dando unha folla blanca, que decimos nós porque é blanca, o outro é o papel verde ou a tarxetiña. O blanco non nos vale, é dicir, nos vale a inscripción, é dicir, o verde, que é onde consta a inscripción no Registro Central de Estranxeiros, a fecha de inscripción, porque hai que acreditar o ano de residencia legal en España. Entonces, a folla blanca non nos vale porque non pon data. Entonces, aquí sería esa inscripción no Registro Central de Estranxeiros. Os cidadáns non comunitarios, autorización da residencia temporal permanente ou de longa duración, é dicir, o TIE, a tarxeta de identificación de estranxeiro, é dicir, o permiso de residencia en vigor e efectivo, é dicir, non hai outra posibilidade. E logo, para acreditar a residencia efectiva, o certificado do padrón colectivo e histórico. Vamos ver máis adiante, outra vez que facemos fincapé no padrón, ten que ser colectivo e histórico. Aquí sí que vos digo que
iba a dicir o 99,9, pero a mellor me quedo, dicir, non é o 99,9, é o 99,8 de todas as solicitudes que se presentaron hasta ahora, veñen todas sin o padrón colectivo e histórico, veñen co padrón normal, individual, e iso non nos acredita nin o ano que se solicita as unidades de convivencia, nin podemos fixar as unidades de convivencia porque non sabemos a colectividade que está empadronada nese domicilio, nin podemos fixar os 3 anos que se piden para os individuales. Entonces, a todo o mundo se lle está requerindo o padrón colectivo histórico. Sí, dime. No colectivo, na unidade de convivencia, nosotros sempre revisamos a fecha de alta no padrón. Faría falta exultar tamén o histórico? Sí, o histórico fai falta sempre. Ainda que conste xa a fecha de alta? Sí. Porque no outro consta a fecha de alta, pero consta a fecha de alta no padrón, pero se non é histórico pode non constar, por exemplo. É dicir, se unha parella, un matrimonio que viva con fillos, é dicir, aparecen o matrimonio e os fillos, porque a día de hoxe, con a fecha de alta, con 2 fillos desas 4 personas, pero non aparece no histórico que hai 3 meses pudo deixar de vivir un abuelo ali. E claro, se hai 3 meses deixou de vivir un abuelo, esa unidade de convivencia xa non é efectiva porque non ten un ano. Porque a unidade de convivencia que acreditaba un ano era co abuelo dentro. Entonces, para comprobar ese requisito, por eso necesitamos e facemos fincapé no colectivo e histórico. Es que non hai outra. Para acreditar a situación de vulnerabilidade económica por carecer de rentas de ingresos ou patrimonio, pois unha declaración responsable. É dicir, facelo constar na solicitud. Isto sí, facer fincapé tamén que a solicitud ten que vir cuberta neste apartado, tanto en ingresos dos membros da unidade familiar como ingresos do solicitante, cuberta, e se non ten ingresos, poñer 0. Non deixala en blanco, porque eso se consideraría que non está cuberta e hai que requerirlle outra vez os ingresos. Entonces, aquí, coa simple declaración responsable, non fai falta presentar a declaración da renta, porque despois nos verificamos os datos con Hacienda, a través dunha transacción telemática. Entonces, coa simple declaración responsable é suficiente. Para acreditar o vínculo familiar nas unidades de convivencia, pois o libro de familia ou certificado do Rexistro Civil, o certificado de parella de feito, ben o certificado de calquer rexistro do Ayuntamiento ou da Xunta ou a escritura pública de constitución da parella de feito, e a resolución xudicial ou administrativa de adopción ou acollemento. Isto é para acreditar calquer tipo de parentesco e a documentación típica que se pide en todo caso. Logo, para as situacións especiais de vítima de violencia de xénero, sentencia condenatoria, se a tivera, orden de protección ou calquer resolución xudicial que acorde unha medida cautelar, informe do Ministerio Fiscal, informe dos servicios sociais destinados á violencia de xénero da Administración Pública ou ben copia da denuncia de abandono do fogar. É dicir, calquera destes documentos acreditaría a situación de violencia de xénero e, como comentaba antes Juan, prácticamente lle daría acceso ao ingreso mínimo vital, xa que é unha das excepcións que as libera de todo tipo de casi todos os requisitos. Víctimas de tratas de seres humanos e de explotación sexual, pois un informe emitido polos servicios públicos encargados de atención integral a estas víctimas ou polos servicios sociais, un simple informe sería suficiente. Persoas que iniciaron os trámites de separación e divorcio, copia diligenciada polo xulgado da demanda de separación e divorcio. Se hai sentencia, se non nos valdría coa demanda. O que se comentaba antes, é dicir, a demanda que este en tiempo e forma, é dicir, que sea unha cousa reciente, senón, se fora moi antigua e efectivamente ese xuicio non se reservara, ese xuicio non se celebrara, pois teríamos que pedir unha prova testifical do xulgado de que esa demanda está en vigor, porque evidentemente, claro, aquí o que me comentaba Juan, é dicir, pode surxir a picaresca de presento xa demanda e quito dentro dunha semana cando xa teña a prestación. En todo caso, recordar que os requisitos hai que cumplilos no momento da solicitude e durante todo o tempo de percepción da prestación, co cual eso se revisaría e tería a obligación de reintegro, incluso o propio Real Decreto fixa, non vamos a entrar aí, pero fixa sancións para casos de faltas graves e moi graves, como sería ese tipo de falsedade en documento público, porque ao final é falsedade en documento público.
Bien, e a nivel de documentación, nada máis. Como vedes, é dicir, toda a complexidade que ten o Real Decreto se simplifica bastante na documentación a aportar por parte do interesado. Si eso, facer unha referencia rápida ao... Bueno, esta é a entrada da página web de Seguridade Social, como vedes xa na entrada, ten acceso á información do ingreso mínimo vital, o simulador do ingreso, e se entramos e o asistente do que falábamos antes, que isto é para todo tipo de prestación, non é só para o ingreso mínimo vital, en que está de primeiro, ten todo tipo de pensión de jubilación, alta en seguridade social. Este asistente é común para toda a seguridade social, tanto para INS como para a tesorería. Bien, pois entramos no ingreso mínimo vital, e aquí a un clic temos, a ver se entra isto. Parece que non. Bueno, a un clic está toda a información. Esta sería a solicitud de facer fincapé no que falábamos antes de que a contestar a esta que comentaba Juan, contestar a esta pregunta. Para tener derecho a esta prestación es necesario haber solicitado las pensiones y prestaciones vigentes a las que pudiera tener derecho, excluídos salarios, rentas mínimas ou ayudas análogas, e que hai que poñer que sí. O feito de poñer que non xa excluye directamente. A pregunta é bastante engorrosa, por dicir de algún xeito, porque aquí, unha vez lida, parece que a tendencia é contestar que non, e de feito hai xente que está contestando que non. E aquí, bueno, a Dirección Xeral sacou de esperar as que contestaran que non, a ver se fixa un criterio para ver como se salva isto, pero vamos, eu creo que en todas as situacións a resposta é sí, non hai outra resposta posible. E logo, o que vos comentaba, da unidade a situación do apartado 3 da Declaración de Ingresos e Patrimonios, estes conceptos teñen que vir cubertos en todo caso os do exercicio anterior, que como norma xeral son os que se teñen en conta para o trámite do ingreso mínimo vital, e se considera que a vulnerabilidade económica é neste exercicio, a situación excepcional que ven na disposición transitoria da terceira, me parece, pois deberá de cubrir tamén o do ano en curso. O sea, o do ano en curso, tanto no solicitante como nos ingresos de cada un dos membros da unidade familiar. E logo no total. O total, inda que non veña coberto, o sumamos. Pero, bueno, en todo caso, os ingresos de cada un dos membros da unidade familiar e os do solicitante, estes apartados teñen que vir cubertos para poderlle dar trámite á solicitude. Logo, facer unha salvedade, a declaración xa falamos, e figurar como demandantes de empleo non se pide ningún tipo de acreditación, porque temos acceso ao Servicio Público de Empleo e xa comprobamos se figura como demandante ou non. Non fai falta, que moita xente manda o papel de sellar, pero, non fai falta que o mande. Non ser administrador tamén está por aquí por a solicitude por algún apartado, é unha simple declaración do interesado. Aquí é administrador de sociedade mercantil, sí ou non. En ningún caso é exixible, como dicía antes, calquer dato que figure nas nosas bases de datos ou a cuales nos podamos ter acceso. Hai unha salvedade, digamos, en casos de que o interesado non poda presentar calquer tipo de documentación no momento da solicitud, se lle abre a posibilidade de presentar unha declaración responsable. Unha declaración responsable no sentido de que aportará esa documentación en cuanto le sea posible mentre dure el trámite de la prestación. Que pasa? Con eso sería suficiente para iniciar o trámite. Se non presentara esa documentación, se lle requeriría por parte do INS e se non a presenta en 3 meses se lle aplicaría o principio de caducidade e se lle archivaría a solicitud por caducidade. Pero, bueno, que tamén sepades que hai a posibilidade de que presente a declaración responsable en vez de presentar algún tipo de documentación que non poda aportar nese momento. E, por último, xa decir que o plazo de resolución deste tipo de... A página non carga, con lo cual nos quedamos sin ver a información, pero, bueno. O plazo de resolución desta prestación é de 3 meses, o plazo legal de resolución é de 3 meses desde a fecha de presentación. Se non se resolve neses 3 meses, neste caso, o silencio administrativo é negativo. É dicir, que se non se resolve neses 3 meses, se considera denegado. En todo caso, intentaremos resolverlo nos 3 meses, supoño que resolveremos todo nos 3 meses. Non creo que se produzca ningún caso de silencio administrativo.
E por lo que a mí respecta, como vedes, é dicir, o trámite, é dicir, a aportación de documentación é bastante máis sinxela que o estudio do dereito en sí. Tede en conta tamén dous aspectos tamén neste caso da presentación de documentación que a mí me parecen importantes. Un é o caso que falábamos da certificación do empadronamento, que ten que ser histórico e colectivo. Aí temos a veces dificultades para que se presente nese sentido, bueno, unhas veces porque o paisano ao mellor non o pide ben, vale, de acordo, e outras veces que ao mellor, sin ninguna mala intención por parte dos concellos, non se emite ben, non? Nosotros aí me consta que se está negociando un acordo coa Federación Española de Municipios e Provincias para que haxa unha comunicación deses datos, non? Para que sexa a Seguridade Social quen requira ese certificado de empadronamento e os usuarios non teñan que ir aos concellos, colapsando os concellos pedindo estes certificados de empadronamento. No caso de Lugo, xa chegamos a un acordo co Concello de Lugo. A miña idea é esperar a ver se hai o dichoso acordo, pero se non houvese, polo menos ir chegando a acordos con outros concellos, se é posible, para que, se o teñen a ben, claro, depende da vontade de cada concello, pero, bueno, solicitarlles, facerlles unha solicitude firmada por un funcionario noso que dá fe de que esas persoas pediron o ingreso mínimo vital e que se pide, por tanto, un certificado histórico de empadronamento desas persoas. Desa maneira, nos evitamos traballo nós, porque teríamos que requerir ao cidadán para que vaya outra vez ao Concello e, sobre todo, vos evitamos tamén traballo a vosotros, non tanto aos traballadores sociais, pero sí aos traballadores dos concellos que leven o empadronamento, non? E logo tede en conta tamén outro aspecto que tamén pode pasar desapercibido. Xa sabedes que a Lei de Procedimento Administrativo establece, cando se require unha documentación ao cidadán, que ten o prazo de 10 días para aportar esa documentación. No caso do ingreso mínimo vital, o propio Real Decreto Lei di que o prazo para a presentación de documentación é de 3 meses. Por lo tanto, se un interesado recibe un requerimento noso para que aporte unha determinada documentación, o prazo que lle vamos a dar é de 3 meses, non de 10 días. Tamén é un dato, eu creo que importante. Outra cousa máis tamén, antes de que me olvide, despois do vos paso, si queredes recibir estas informacións, se vos parece ben, seguramente Xosé Manuel Arias, o deputado de Corporación Local, me pasará as direccións de correo dos servicios sociais dos concellos da provincia, así que a través desas direccións de correos, mañá, ou, en canto poidamos, vos remitimos estas exposicións, e tamén despois, se queredes, de criterios un pouco que nos vayan surdindo, non vos vamos a remitir todos, porque senón é un lío, pero, polo menos unha memoria extractada, os máis importantes que vayamos recibindo, para que esteñades un pouco tanto de como se van solucionando as dúbidas que se nos están plantexando, vale? Dou-vos a palabra. Si, adiante, dime. Nunha unidade de convivencia que viva unha parexa, pero que non esteñan casados, non teñan como parella de feito, como os consideramos? Filiación cruzada, depende. Vamos a ver, se esa parella ten fillos, sin fillos non teñen vínculo parental, é dicir, son dúas. Sí, pero non a teñen constituída. É dicir, a unidade de convivencia se constituye con vínculo de parentesco hasta segundo grado ou parella de feito. É dicir, se non teñen fillos, non hai ningún, por eso se falaba da filiación cruzada, porque se tuveran fillos, é dicir, inda que eles non estén relacionados entre sí legalmente, porque non teñen ningún vínculo, nin como parentesco, nin como parella de feito, se tuveran fillos, si están emparentados cos fillos os dous hasta de primer grado. Entonces, eses fillos lle darían a consideración de unidade de convivencia única, pero no momento que non teñen fillos, son dúas persoas individuales. Entón, podría pedir dous. Efectivamente. Que lle sale moito mellor. Todo señadito. Estaba que la... Sí, sí. Sí, claro. Non ten vínculo con el. Son dúas persoas individuales. Bueno, vínculo ten, entre comillas. É dicir, legalmente non. Tamén vos acordades que vos dicía tío e sobriño, por exemplo, non?
Imaginade, un tío e un sobriño que viven xuntos. Poderían acceder, porque falábamos do vínculo de parentesco, tiña que ser ata o segundo grao. Tío e sobriño e terceiro grao, por lo tanto, son dúas unidades de convivencia. Pero, sin embargo, di a lei tamén que no caso de unidades de convivencia donde se perde ese vínculo como consecuencia do falecemento de unha persoa, pois manteñen o concepto de unidade de convivencia. Me explico. Imaginemos dous irmãos, irmão e irmão, e o fillo dun dos irmãos que viven xuntos. Se piden o ingreso mínimo vital, son os tres unha unidade de convivencia de 3 adultos. Porque aos vínculos é filiación cruzada, o que vos dicía Xavier, é dicir, entre os dous irmãos hai 2 graus, máis un grau ata o sobriño. Como a filiación é cruzada, aínda que é verdade que entre un irmão e o sobriño non hai 2 grados, se recoñecería como unha única unidade de convivencia. Supoñamos que morre o irmão, están percibindo o ingreso mínimo vital, e morre o irmão, siguen vivindo na vivenda o tío e máis o sobriño. Como constituían unha unidade de convivencia, nese caso, di a lei que polo feito do falecemento dunha persoa da unidade de convivencia non se perde a unidade de convivencia, o vínculo de unidade de convivencia. Entón, se produciría o caso curioso de que ese tío e ese sobriño se xa estaban percibindo o ingreso mínimo vital como unidade de convivencia, aínda que morra o pai do sobriño, manteñen o concepto de unidade de convivencia, o cal non deixa de ser tamén curioso, non? Na miña opinión. Estaba aquí. En principio non, pero... Teñen unhas obrigas. É dicir, comunicar calquer tipo de variación que poda influir na formación da unidade de convivencia, tanto a nivel de ingresos, de patrimonio, como de convivientes. Home, por parte da Administración se van facer cruces tanto con Hacienda como co INE, que de feito foi os cruces que se fixeron para recoñecer as prestacións de oficio que se pagaron o mes pasado aos que eran perceptores de PF e cumplían unha serie de requisitos. Se fixeron cruces coa Axencia Tributaria para verificar os ingresos e con o Instituto Nacional de Estadística para verificar a convivencia das unidades familiares. O que está pendente de desenvolvemento é como se fai despois o itinerario de inserción laboral, bueno, e se fai, vamos... Eso sí que está pendente de desenvolvemento. Perdona, Raposo, querías falar ou pedirás? Bueno, vaya por diante que o que vou a dicir eu non o tomen en conta como que os votan para vostedes que non mandarán. Pero non lles parece, tanto a vostedes como ao gobierno autonómico neste caso, que os servicios sociales en ayuntamientos pequeños que nos están xa sobrepasando en todo. Eu creo que sempre traía a imagen esta mañá de que, bueno, primeiro nos dirán, bueno, tedes un dinero para contratar unha administrativa para poñerle apoios ás asistentas sociales que están desbordadas en concellos pequeños. Estamos desbordados por servicios sociales e que, neste caso, a Xunta de Galicia colle as compañías de servicios sociales, pero que resolve todo son os ayuntamientos. Logo, teñen eles a inspección, porque, claro, resolves un tema que, bueno, que ten as súas dudas e che descontan a cantidade correspondiente ao servicio que prestache. Agora, menos mal que dicen que isto que non é obligatorio, pero é que senón, os ayuntamientos, logo, cousa que non me lo ustedes posiblemente, pero bueno, poden facer chegar, como podemos chegar os demais, a financiación local. E que non existe a financiación local, reforma da financiación local desde a época da democracia. E xa van na Xunta de Galicia vindo a terceira, creo. Pero vamos, non creen que isto é un cachondeo para os ayuntamientos donde cada vez pois estamos máis desbordados con todo, claro. A administración máis cercana. Hai unha cantidad de personas que teñen dereito a esta axuda, non teñen vehículo posiblemente, non teñen internet na casa, non teñen ordenador, non saben manejar. A donde veñen? A Pagano, aquí, o ayuntamiento, ás portas do ayuntamiento. Nos encontramos desbordados nos temas de servicios sociales. Eu, desde logo, o traballo das asistentas sociales é algo que adoro, porque é que teñen que estar metidas en todos os temas e cada vez nos meten máis, pero eu nunca oío falar decir, bueno, pois vaya por diante, primeiro que vamos a unha partida donde vamos a ese servicio, pois ter unha persona ao lado da asistente social que lle poda ir cubrindo temas máis básicos, que non é difícil cubrirlo posiblemente, pero vostedes acaban de decir, hai un momento, claro, cando veñen dos ayuntamientos veñen perfectos. Hombre, pero alguén o fai, pero non podemos que nos estén cargando con todo, e aí está, e xa nos chama, e soluciona logo o tema de financiación ninguna. Vamos, esto...
tenemos que pensar que cada administración que tiene una competencia, a ver cómo ya pasamos a administración máis cercana. Esto es unha vergüenza. Bueno, eu aplaudiría tamén, pero non o vou a facer nun señor demo que me cesen, vaya. Pero estou bastante de acordo contigo, non? Estou bastante de acordo. Eu creo que o principal defecto de estructura, digamos, unha cousa é o Real Decreto como regula, que, bueno, pois pode ter lagunas, pode ter cousas que igual non vemos moi claras, ou pode, bueno, cada un temos a nosa opinión, pois podemos non estar de acordo, pois é razonable. Pero outra cousa é a xestión, digamos, como se vai a xestionar esta prestación, non? E aquí eu creo que a finalidade é clara, pero se empezou a casa polo tellado. Me explico. Se vemos o artigo 28, a idea é que o Estado non se acabe encargando da xestión nin do control desta prestación, sino que sexan as comunidades autónomas ou as corporacións locais as que o fagan. No caso do País Vasco e de Navarra, de feito, xa está, entre comillas, transferida a xestión. Pero no resto das comunidades autónomas se prevé que se acabará transferindo. Vale? Non sabemos en que sentido se fará esa transferencia. É dicir, se será unha transferencia completa, incluída a aprobación, como sucede, por exemplo, coas pensións non contributivas. As pensións non contributivas pagas o Estado, pero nosotros non as tramitamos ni nas aprobamos, é a Xunta de Galicia. Ese podría ser un modelo para o ingreso mínimo vital, ou podría ser un modelo no que sexan as corporacións locais as que o fagan. Eso sería, obviamente, a través dun convenio, e eu entendo que ese convenio, aí coincido contigo, ten que levar unha transferencia de medios materiais ou de financiación dos concellos. E, ademais, é lóxico que sexa así, porque o que vos decía, nosotros, con mellor fortuna ou con peor fortuna, pero estamos acostumbrados a xestionar prestacións. É dicir, nosotros podemos asumir o traballo, o reto, digamos, de tramitar estas solicitudes, etc., e resolvelas. Pero que sí que non temos preparación, nin medios humanos, nosotros non temos ningún solo traballador social en plantilla. Eu que non teño medios materiais e humanos para facer un control desa futura prestación. E ese control teñen que facer traballadores sociais. Entón, aí ten que haber, lóxicamente, un convenio coas corporacións locais ou, senón, pois, que o teña os seus propios traballadores sociais, que creo que non tería moito sentido, se vos digo a verdade. O sea, creo que o lóxico é que o faga ou a Xunta ou as corporacións locais, non? Pero, xa digo, desde o punto de vista estrutural, sí que se empezou a casar polo tellado. E despois coincido tamén contigo en que, claro, é verdade que se fixe unha tramitación, creo que os impresos que se fixeron están ben feitos, están ben pensados, poden ser complexos en algunha parte, non digo que non, pero claro, facelo tan sencillo é imposible, é imposible facelo máis sencillo. Tamén é verdade que se poden presentar esas solicitudes sin ningún tipo de certificado digital, é dicir, unha persoa pode firmar manuscritamente a solicitude e enviala. E poden tamén, incluso os documentos que adxunten, podes facer unha foto co móvil e adxuntala nesa solicitude. É dicir, nós aí demos todas as facilidades. Pero é verdade que o tipo de público que nos diriximos, por moitas facilidades que ti lle deas, non están preparados para facelo desta maneira. O sea, houve que facelo desta maneira tamén por culpa do COVID, do coronavirus, claro, que nos complicou todo moito. Cal tería sido o mecanismo máis adecuado? Pois seguramente ter unha maior dotación de personal no INS, o mellor. Pero, bueno, eu teño a que teño e con esa, bueno, eu vou intentar facelo o mellor que poida. Non vos pido, e creo que eu deixei claro xa desde o principio, non vos pido que xestionedes a prestación, porque non é a vosa función. Pero creo que sí que é importante a vosa colaboración. E mostradelo é que se mandou unha invitación aos traballadores sociais de todos os concellos que podían non ter asistido e, sin embargo, houve moitos que asistiron. Vosotros asististes e outros nos siguen en streaming. Eso demostra que hai interese polo tema. Pero xa vos digo, son consciente de que a prestación é nosa e a xestión nos corresponde a nós. Bueno, prometo que vamos a intentar facer o mellor que posible que cos medios que temos, que tamén son limitados, como vos pasa a vos, claro. Eu entendo que non temos que gestionar, nós somos que iramos ou non, que damos a información. Se eu non teño unha boa información, vaimos entrar todos. É dicir, nadie vai discriminar, o sea, que vamos chegar, todo o mundo vai a presentar a solicitud. Se eu teño unha boa información, eu podo discriminar, este sí, este non, entón sería moi bom que xa que nos caeu isto en riba, nos estábamos sobre
Sí, correcto. Ese é o que vamos a facer. O que vos dicía, vamos a mandar un correo a través das direccións de correo electrónico que me facilite Xosé María Arias. Vale, mandaremos un correo, primeiro, con estas exposicións que fixemos, que, bueno, están explicadas dunha forma máis sencilla, pero creo que máis accesible que ir a ler a lei pura e dura, vale? Mandaremos tamén, xa digo, cada vez que haxa algún tipo de criterio que nos chegue de servicios centrais, tamén vos mandaremos esa información. Despois que saibades tamén que tedes a vosa disposición, seguramente moitos tedes, relación con xente que traballa nos CAIs, nos Centros de Atención Comarcal da provincia, vale? Cos nosos funcionarios dos CAIs, que me consta que están implicadísimos no tema. Tamén vos facilito contactos con eles. Se queredes que vayamos a algún concello, vamos, non temos ningún problema. De feito, bueno, fixémoslo co Concello de Lugo, porque evidentemente o que ten a maior plantilla de traballadores sociais, tiñamos intención esta semana, o martes, tiñamos programado ir ao de Viveiro, non puidemos facelo porque está cerrada a comarca da Mariña, pero a nosa intención é continuar facendo, digamos, charlas con vosotros, e además vemos sempre que as que son máis productivas son aquelas con poucas persoas, claro. Pero, bueno, nestas circunstancias de COVID, o mellor é isto que fixemos hoxe, desde logo, non? Pero, vamos, xa vos digo que se queredes que vayamos a algún concello ou algo sin ningún problema, por a nosa parte, todo colaboración, de verdad. Despois, o vosso papel aí é fundamental, xa digo, porque é verdade que a nós non supón moito máis problema cando chega unha solicitude incompleta. Así de claro. Entón, un bon asesoramento desde o principio é fundamental para que a solicitude chegue completa. Porque nos evita traballo e evita incordios tamén ao cidadán, non? E ademais o cidadán, en canto recibe unha comunicación nosa, pois requerindolle unha determinada documentación, mitad das veces igual non entende que lle estamos requerindo. E non digo xa se hai determinadas solicitudes, o que vos dicía, as solicitudes ao mellor onde pon que non solicitou axudas sociais, ao mellor a ese señor lle temos que denegar a súa solicitude. Vai a vir a protestar a nosa oficina, con razón, non digo que non. Pero, bueno, me refiro que esos problemas os podemos evitar se facemos un filtro inicial, non? E aí eu creo que nese traballo, desde logo, repito, a responsabilidade é nosa, seino, pero moita xente vos vai a chegar a vos. Entón, eu creo que aí, por eso pedimos a vosa colaboración, sin perxuicio de que, xa digo, no marco que establece o artigo 28, os acordos que chega coa Federación Española de Municipios e Provincias, se fagan convenios que eu creo que sería a solución ideal, pero de momento temos o que temos, non? A mí tamén me gustaría contar con máis personal, ter oficinas en outras zonas da provincia, pero, bueno, temos o que temos e con eso hai que xogar a intentar facer o mellor posible, non? Somos funcionarios públicos, todos os que estamos aquí, eu creo que nos debemos aos cidadáns, bueno, vamos a prestar ese servicio con as dificultades que haxa. A raíz do que comentabas de acceso á información, che comento, é dicir, se a partir desta situación se crearon, nos CAIs só se atende con cita previa, pero se crearon unhas axendas de cita previa telefónica, é dicir, que esas, nos CAIs de Lugo está bastante saturado, pero, bueno, nosotros non, por o que eu vin, non estamos, é dicir, que podedes pedir cita previa telefónica e falar con xente do CAIs que a este nivel, pois, información ten que ter, ou debería de ter. Desde a absoluta ignorancia. Unha persoa que está en terceiro grado, entendo que non se pode empadronar fora da prisión, porque o que fai é vai a dormir á prisión. No, están empadronados coas súas familias. Están empadronados porque é unha situación extraña. Bueno, diferente, extraña non, porque é o que hai. Hai internos en segundo grado que queren empadronarse no concello onde está o centro penitenciario e así se fai. Sempre que
vexo ningún impedimento se están empadronados. Porque se te fixas os requisitos da lei, os requisitos da norma, é que esteñan empadronados e que sexan demandantes de emprego. Entón, Empadronados coa súa familia, forman parte da unidade de convivencia, non é certo? sí, ou independentes. Ou independentes, aínda dentro do centro penitenciario, empadronados, claro, no centro penitenciario. Non, porque no centro penitenciario non, porque é unha institución, o que decíamos, residencias institucionais tenían que estar empadronados fora do centro penitenciario, eso está clarísimo. Pero realmente non hai ninguna previsión respecto a xente que está en terceiro grau, segundo grau. Bueno, é un tema interesante que igual se debería regular regulamentariamente. É un caso excepcional, pero que se vos vai dar, porque Sí, sí. os segundos grados, cando me preguntan, eu son traballadora social, pois claro, recibes todas as... Entón, cando preguntan, eu sempre digo, porque me leí, inmediatamente, claro, a ver que pasa aquí. Non, porque vos non podedes estar inscritos como demandantes de emprego. E hasta aí. Bueno, pero que eu cobraba antes? Bueno, cada un va ali, pero non, porque non podedes estar inscritos como demandantes de emprego. Pero claro, despois poden estar en terceiro grado. O cual sí que están inscritos como demandantes de emprego e o mellor empadronados e ainda que residen, porque a residencia dentro do centro é temporal. Empadronados coa súa familia, pais, esposa, fillos, quen sea. Se están empadronados e inscritos en desemprego, formarían parte desa unidade de convivencia e poderían pedilo. Ou ben eles, ou alguén desa unidade de convivencia. Claro, non ten por que ser esa persoa, Sí, sí, o interpreto así, vamos. Pero, bueno, igual non vería mal unha aclaración regulamentaria, vamos. Sí, se nos plantexa o caso, o consultaremos tamén. E aí me parece interesante tamén eso, porque se tedes algunha dúbida, bueno, nosotros estamos para solucionarlas. Despois, cando haxa dúbidas que, bueno, pues que son razonables, que non están previstas na legislación, a nosa obrigación que temos, e así o estamos facendo, levamos sempre a consulta a servicios centrales, vale? Para que haxa un mismo criterio en todo o país, como é lógico, vale? Ah, sí. Sí, é verdade, mira, na sede... Sí, é interesante. Me apunta Antonio que efectivamente na sede electrónica veredes nos fax, estos, nas preguntas frecuentes, hai un montón de respostas que, bueno, non digo que no caso do terceiro, igual non está, pero hai moitas que sí que están aí. Sí. E iso se vai ir actualizando pouco a pouco. Entón, sí. De todas maneiras, xa digo, eu as consultas que vayamos, as respostas que vayamos tendo a consultas e demais, comprométome, xa digo, a xirárbolas vía José María nas direccións de correos que me facilite, vale? Para que estañades o máis informadas posibles. Que vedes aquí, todas esas preguntas están contestadas de unha maneira moi sinxela. Pinchades en calquera delas, ao mellor xa vos resolve o tema. Nosotros tiramos moito delas tamén. Gracias a vosotros. Algúnha cousa máis por aí? Nada máis. Bueno, pois, nada, remato agradecendo sobre todo a vosa atención, a vosa colaboración, o voso interese polo ingreso mínimo vital e o que vos decía. Creo que neste barco estamos todos xuntos dunha maneira ou doutra, de forma deseada ou non. O certo é que vamos a estar todos no mesmo barco. Entón, isto hai que xestionar da mellor maneira posible. Por favor, os que vayades a saíde por esa porta, me decía o compañeiro, para evitar contaminación, supoño, dese tipo. Así que, nada, moitísimas gracias pola vosa atención e xa sabedes, quedamos a vosa disposición para calquera dúbida que teñades. Moitas gracias. Sí, la presentación la tengo y si queréis pues, la vuelvo a mandar, si la necesitáis. O sea, que no hay problema. Mira, te voy a mandar... Cualquier cosa que tengas. Mira, el teléfono móvil, tienes el móvil y el correo electrónico. Vale. O sea, que sin problema. Pero si es algo urgente para hoy o tal, llámame al móvil y te ayudo, ¿vale? Venga, gracias a ti.